Boa tarde a todos e a todas. Reanudamos a sesión coa segunda das mocións presentadas polo Bloque Nacionalista Galego sobre o cárcere provincial da Coruña. Ten a palabra a señora Beira. Sí, hai unha emenda a esta moción, unha emenda presentada pola Marea Atlántica, aceptada por nós. Eu diría casi xa de ler a parte dispositiva coa emenda incorporada. Ben, pois, como digo, a parte dos acordos quedaría así. Que o Concello da Coruña lle solicite á Xunta de Galiza a declaración do antigo cárcere provincial situado ao carón da Torre de Hércules como ben de interese cultural co obxectivo de que así o Estado se comprometa de contado co seu mantemento e apertura ao público, evitando un maior deterioro mentres non se negocia a súa cesión gratuita. 2. Que dita declaración leve aparellada a redacción dun plan director de conservación, como prevé o artigo 90.2 da Lei de Patrimonio Cultural de Galiza, que recoñeza como usos compatibles a posibilidade de realización de actividades socioculturais no inmóvil dinamizadas directamente pola cidadanía. E 3. Coa finalidade de frear urxentemente o deterioro do edificio, que o Concello da Coruña proceda á execución forzosa da resolución do anterior Goberno municipal que ordenaba ao Ministerio a execución das obras necesarias para garantir a conservación do inmoble. Ben, creemos necesaria que se aprobe esta moción. É certo que a parte dispositiva ten algún matiz introducido despois das conversas co Partido Socialista, que ao final quedamos en que fose o propio voceiro do Partido Socialista quen explicase. En todo caso, a nós o que nos importa é que se aprobe esta moción, que finalmente se lle solicite ao Estado a declaración de ben de interese cultural, a Xunta de Galiza, que sexa ben de interese cultural o cárcere, porque primeiro é un ben patrimonial moi importante. Ten unha historia moi, eu diría que bonita, non? O cárcere, pese a que un cárcere, pero ten unha historia patrimonial e ao final, hai que coñecela e hai que poñela en valor e hai que difundir a súa historia tamén diante da cidadanía. O 2 de maio de 1925 colocouse a primeira pedra do cárcere provincial da Coruña nun acto, ademais, onde se homenaxeou tamén a Concepción Arenal. Foi nuns terreos de propiedade municipal que o Concello lle cedeu ao Ministerio da Guerra. É un edificio con singular valor arquitectónico e histórico, cuxo deseño radial de construción sobre o eixo panóptico responde ás teorías disciplinarias de Benza. Anos antes da construción do cárcere da Coruña, en 1914, a nosa cidade acolleu o segundo Congreso Penitenciario Español, onde a arquitectura das prisións estivo no centro do debate, un debate no que, por certo, interviu tamén Concepción Arenal cos seus estudos sobre a reinserción. O edificio do cárcere está próximo a cumprir os seus 100 anos, pero o abandono da Administración do Estado desde 1999 pon en risco que un dos poucos exemplares en pé da arquitectura penitenciaria panóptica poida cumprir o século de vida. Foron moitas as propostas sobre o seu uso e a súa xestión, mas o certo é que esta moción o que se centra é en poder conservar efectivamente o que é a infraestructura, porque é certo que é importante o patrimonio arquitectónico e o patrimonio cultural desa infraestructura, pero máis importante é que se garde a memoria de quen estivo ali dentro tamén represaliado, non só na ditadura, senón tamén despois da ditadura, non? Como foron as persoas insumisas ao servizo militar obrigatorio, por exemplo, que tamén estiveron ali dentro, cumprindo algunhas penas, non? Que se les impuxo naquel momento, non? Creemos que reúne os valores esenciais para poder ser declarado ben de interese cultural e, ademais, esta declaración o que implicaría é que o Estado estaría obrigado a abrir o cárcere á cidadanía, abrilo ás visitas e tamén conservalo, que creo que debe ser a prioridade neste momento. Moitas grazas, señora Beira. Señora Martínez.
Sobre o cárcere, a lei é moi clara. Se un terreo ou ben era público e é cedido a unha institución, en este caso pública, como institucións penitenciarias, entendemos que a reversión debería de ser automática se queda sin o uso e ou causa inicial da cesión e nunca debería de ser necesaria compensación económica a cargo do cedente inicial. Especial cando o inmoble está destrozado e é necesario reformar e conservar para o que serán necesarios varios millóns de euros e non serve de moito só un pequeno parche como o gasto real xa realizado de menos de 200.000 euros para un proxecto que tiña moi boa pinta pero que era inviable nas condicións nas que está o edificio. Así pois, tendo presente que non debemos renunciar á súa cesión, parecenos correcta a idea de conseguir que o cárcere provincial pase a ser ben interés cultural, pois facilitaría, dende logo, que por fin o Estado teña que atender as urxencias necesidades de conservación do edificio. O valor arquitectónico e interese histórica parecen incuestionables dun edificio que se encontra ademais na contorna do patrimonio da humanidade que debemos coidar se queremos que a Torre de Hércules sexa considerado como tal. Sería unha fantástica noticia que para o seu centenario, como decía Avia, dentro de uns anos poidéramos estar aproveitando este emblemático edificio cunha situación privilexiada en o que tantas cousas se poden facer. Unha das ideas que Ciudadanos tiña era integrar definitivamente a edificación do antigo cárcere na cidade, redefinindo as súas instalacións para albergar nel un museo do mar, dos faros e un centro de promoción da Torre de Hércules que permita recoñecer e potenciar definitivamente esa condición de patrimonio da humanidade. Pero o certo é que se poden estudar multitude de proxectos pensando nos mozos e tamén nos maiores. O fundamental e prioritario é recuperar o edificio e conseguir que non acabe caendo. Por iso imos a votar a favor da moción. Moitas grazas, señora Martínez. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Moitas gracias. É evidente que estamos a falar dun dos edificios máis simbólicos da cidade, unha xoia non só, como decía a señora Beira, polo seu valor arquitectónico e patrimonial, pola súa ubicación, senón por todo o que supón no eido da memoria histórica, non especialmente. Por desgraza, tamén estamos a falar dun edificio que leva 20 anos de abandono, dende que no 99 institucións penitenciarias deixara de utilizar o edificio con finalidade de cárcere. 20 anos de abandono que sufre, que está a padecer o edificio cun deterioro moi elevado que comeza xa a ser perigoso para a estabilidade do propio edificio. É un edificio tamén, non esquezamos, que é propiedade e responsabilidade do Ministerio de Interior, xestionado efectivamente polo SIEP, pero propiedade do Ministerio de Interior que, como marca a lei, a señora Martínez falaba da lei, efectivamente, como marca a lei, ten o deber legal de conservación do mesmo e leva 20 anos desentendéndose desa responsabilidade. A pesar de todo isto, a pesar destas circunstancias, dende o Concello, nós fixemos todo o que puidemos para tentar frear o deterioro do edificio no pasado mandato e responder ao mandato cidadano de abrilo a uso público. E despois de negociacións e acordos co Ministerio, conseguímolo durante uns meses no 2018. Desgrazadamente, o seu estado, moito peor do previsto, despois de 2 décadas de abandono, como decía antes, pois nos obrigou a pechalo de novo. E foi nese momento, ante a desatención do Ministerio, cando lles ordeamos, dende Rehabilitación e Vivenda, a execución das obras necesarias para a conservación e mantemento do edificio, obras que o Ministerio está obrigado, como decía, a realizar e, polo que parece, aínda non abordou. E por iso, isto é unha das emendas que propuxemos ao texto do Bloque Nacionalista Galego. Nos propoñemos esta emenda á moción que se debate, que o Concello dea o seguinte paso no proceso de disciplina e proceda á execución forzosa dos traballos. A outra emenda que propoñemos ten que ver cos futuros usos do edificio, que tamén nos preocupan. Seguimos pensando que o antigo cárcere provincial non se pode privatizar. Para nós isto é unha liña vermella. Eu sei que no pasado outros gobernos fantasearon con esta posibilidade, pero este edificio ten que ser público e albergar usos públicos e permitir que os usos socioculturais dinamizados pola cidadanía podan ter lugar. E por iso propoñemos a redacción dun plan director de conservación como marca a Lei do Patrimonio e Conservación de Galicia cando se pretende instaurar usos distintos ou novos usos en bens declarados como de interese cultural. E nos preocupa, por eso, a modificación a emenda que propón o Partido Socialista, porque exclúe unha importante demanda cidadana a de que o cárcere poda acoller usos dinamizados directamente pola cidadanía, que propoñamos na nosa emenda. Nos, en calquera caso, vamos a votar a favor da moción por responsabilidade porque, como dixemos no anterior mandato, entendemos que a prioridade absoluta é frear o deterioro do edificio, que está agora nun punto de non retorno, pero vamos a seguir reivindicando que o cárcere sexa o que a cidadanía reivindica dende hai máis de 10 anos. Un equipamento público onde podan ter lugar os usos dinamizados pola cidadanía.
Nos entendemos que é posible e, ademais, é desexable, porque este tipo de xestión, do que hai distintos exemplos no Estado, como pode ser Can Balló en Barcelona ou a Harinera en Zaragoza, melloran a cohesión social, a vinculación dos proxectos aos territorios e a dinamización dos colectivos e asociacións locais. En definitiva, se remato, nós o que pretendemos e o que reivindicamos e por eso traballaremos é por un cárcere libre, público, vivo e aberto á xente. Pensamos que é de xustiza. Muchas gracias, señor Varela. Polo Partido Popular, señora Gallego. Muchas gracias, señora alcaldesa. Es bueno hablar un poco de memoria histórica, señor Varela, ya podía haberse acordado antes. Efectivamente, en 1925 la cárcel fue construida en terrenos municipales que se cedieron al Estado para prisión provincial, manteniendo el ayuntamiento la propiedad. En consecuencia, una vez que el edificio ya no se destina a ese fin, debe revertir gratis en su propietario, que es el ayuntamiento. ¿Qué hizo el Gobierno socialista en 2005? Pues firmar un convenio en el que el ayuntamiento, además de tener que pagar al Estado 1,2 millones de euros por la cárcel, que ya es suya, le cedía la parcela en la que se encuentra actualmente el Centro de Inserción Social. ¿Qué hizo el BNG durante el bipartito? Pues sí, alguna exposición, alguna actividad muy puntual, pero nunca impugnó ese convenio, nunca exigió la reversión gratuita. Ahora que no gobiernan, piden todo gratis. ¿Y qué hizo el bipartito en 2009? Aprobar la construcción de los mamotretos en el entorno de la torre, tanta protección que piden ahora. ¿Qué hizo el Partido Popular? Pues reclamar lo que es de la ciudad y no pagar 2 veces por lo mismo. Era un tema complicado, pero no podíamos pasarlo por alto. El derecho a recuperar la cárcel gratis está clarísimo y la justicia nos dio la razón, pero era necesario anular el convenio que había firmado el Partido Socialista. Así lo hicimos, pero el asunto ahora mismo sigue en manos del Tribunal Supremo. Esperemos que ya por muy poco tiempo, porque ya lleva unos años. ¿Qué hizo la Marea? No voy a recordar todo el lamentable episodio del chiringuito de la Marea, que la Marea montó en la cárcel en 2017, que entregó a Proyecto Cárcere, asociación de la que formaron parte 4 de los concejales que ahora mismo están sentados en este pleno, para abrir únicamente 100 metros unos meses a una asociación, pues efectivamente, amiga. Que la Marea hable de chiringuitos tiene gracia. El tema lo hemos denunciado en vía contenciosa y en la vía penal y sigue su curso. De momento, Claudia Delso está imputada por apreciar, tanto el fiscal como la juez, indicios de prevaricación. Por eso cerraron la cárcel. Lo que sí está claro es que la cárcel no se puede abrir hasta que no sea rehabilitada. Es un peligro para la seguridad de las personas. Las obras que encargó la Marea no sirvieron para nada. El informe de fin de obra es demoledor. Pone en evidencia la existencia de graves deficiencias en las cubiertas, fachadas, con riesgo de desprendimientos y en la estructura del inmueble. Dice, avanzado estado de oxidación de armaduras y carbonatación del hormigón, cuya reparación programada en el proyecto autorizado, digo literalmente, no fue acometida por encontrarse estos elementos en un estado de conservación mucho peor del que se preveía. El propio Seu Varela, que conoce bien el edificio, ahora parece que no, reconoció que hay que invertir 13 millones de euros solo para reparar muros y cubierta. Sería una irresponsabilidad abrirla al público en estas condiciones, por muy big que la quieran declarar. Ahora toca esperar a que resuelva el Tribunal Supremo, que se va a recuperar es obvio y hay que consensuar un uso adecuado con toda la ciudad y no con una única asociación. Lo que no tiene sentido es la declaración de Vic, precisamente porque no se puede abrir al público y la cárcel ya está catalogada en el Plan General Municipal con nivel de protección estructural, está en la zona de respeto del conjunto histórico-artístico de la Ciudad Vieja y, además, está en el entorno de protección de la Torre de Hércules dentro del plan especial. Ya podían haberlo tenido en cuenta en vez de hacer obras sin autorización de patrimonio. La declaración de Vic, repetimos, no tiene sentido en este momento. Es más, lo lógico es que se produzca antes la sentencia, que se supone que será en breve. Desde que se inicia un expediente, se incoa el expediente para declararlo como Vic hasta que se resuelve, pueden pasar 2 años, con lo cual es marear la perdiz, es humo, es una zarnada y no tiene absolutamente ningún sentido. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Polo Goberno, señor Laje-Tuñas. Gracias, señora alcaldesa. En primer lugar, agradecerlle a señora Gallego o relatorio que acaba de facer, é dicir, que poidera ilustrarnos con ese repaso á historia recente. Penso que sí que é importante que se resolva o litixio
judicial ao que vostede fixo alusión, sen dúbida ninguna, todo o que poda ser lesivo para o patrimonio municipal é algo de máximo interese, como non pode ser de outro xeito. Nos entendemos que hai que buscar un uso axeitado, consensuado, sen dúbida ninguna, que poida haber un plan director, desde logo non inviabiliza que se consensúe e se acorde esa mellor finalidade, pero tamén entendemos o sentido da proposta que ten formulado o Bloque Nacionalista Galego. Somos sensibles, como non pode ser de outra maneira, ao espírito desta proposta. Entendemos que podría ser moi matizable. O señor Varela facía alusión a unha posición que temos defendido. Non é que nos parezca que non ten que participar directamente a cidadanía. Nos parece que non se debe de precipitar un modelo cando aquí xa se teñen cometido erros de abondo. E, polo tanto, creo que a prudencia, neste caso, pode ir parella a un apoio decidido a esta iniciativa que formula o Bloque Nacionalista Galego. Apostar por un ben de interese cultural, o BNG fai a referencia ao antigo cárcere de Oviedo, bueno, se poderían poñer outros exemplos. Eu creo que hai un valor histórico innegable, creo que hai unha memoria, desde logo, a ter moi en conta, pero despois tamén hai as cuestións de conservación, de utilidade, a finalidade, e todo iso debe de estar incardinado pois nunha actuación que sexa global. E esa actuación global debe de ser pensada. Eu creo que primeiro é expresar a vontade, creo que se está facendo, creo que é bo que haxa un acordo nesa dirección, pero, bueno, sin que sirva de precedente, permítame a brincadeira, señora Gallego, pareceme que algunha das reflexións que ten aportado nesta intervención que acaba de facer no pleno, creo que non deben de caer en saco roto, entre outras cuestións porque estamos a falar de patrimonio municipal e, polo tanto, creo que deberemos de pensar moi ben os pasos a dar. Eu voto en falta pois, a posibilidade de que haxa un acordo unánime para intentar ter unha posición común en torno ao cárcere. Creo que acertaríamos, se lle poría de algún xeito un punto de aparte a todas as situacións polémicas que se teñan producido en anos precedentes. E tamén teño que decirlle unha cousa, señora Gallego, eu espero que ningún compañeiro ou compañeira de corporación pola súa actividade municipal por representar a veciños e veciñas teña que ter ningún tipo de consecuencia penal. Por lo tanto, agardo que ningún concelleiro ou concelleira poida ter ningún tipo de consecuencia nese sentido. Non digo que vostede desexara nada, pero é certo que fixo unha referencia. Agardo que isto supoña un punto de aparte e que comencemos a falar do cárcere en términos de presente e de futuro, sendo conscientes de que queremos o millor, pensando, desde logo, no seu valor histórico, sen dúbida ninguna, pero tamén pensando en que esa apertura ao público ten que facerse con un plan consensuado e pensando, como decía con a anterior do BNG, que estamos a falar tamén de unha oportunidade, estamos a falar unha oportunidade en termos de cidade, que se resolva o litixio judicial, que se esa da mellor maneira posible para o patrimonio municipal e o que da Coruña, se é posible que volva a Coruña da mellor forma posible. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos á votación da moción. Votos a favor da mesma. Moi ben, moitas grazas. Votos en contra. Abstencións ningunha. Apróbase a moción. Seguinte moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a prevención e loita contra a ludopatía e outras adiccións en substancias. Señora Beira. Sí, esta moción tamén ten un engadido, vale? A proposta da Marea Atlántica que tamén aceptamos e, polo tanto, leo todo, non? Quedaría un novo punto que diría instar o Goberno do Estado a reformar a Lei Xeral de Comunicación Audiovisual e a Lei Xeral de Publicidade para que se regule a publicidade das casas de apostas e se limite que estas empresas poidan publicitarse para facer efectiva a protección do público infantil e xuvenil e impulsar o Real Decreto de Comunicacións Comerciais das actividades do xogo e de xogo responsable co obxectivo de restringir a publicidade para xogos e apostas online.
E logo, instar, un segundo punto, que sería instar o Goberno do Estado a aumentar o tipo aplicable no imposto sobre actividades do xogo para casas de apostas e xogo online. E no punto 6 hai unha modificación que lerei despois. Tamén, tal e como xa figuraba na moción rexistrada, levamos un punto no que instamos a Xunta de Galiza a consensuar unha nova lei do xogo de acordo cos grupos políticos presentes no Parlamento galego e coas entidades que traballan na rehabilitación diaria de persoas con adiccións sen substancia e ludopatías. 2. Instar a Xunta de Galiza a considerar as asociacións específicas dedicadas á rehabilitación a persoas con adiccións e substancia ou ludopatías, nomeadamente a Galure na nosa cidade, como centros de referencia de tratamento que permitan a detección e derivación temperá por parte de facultativos e outros profesionais a estas entidades. Estudar vías de colaboración entre a Policía Local e a Policía Nacional para que se realice un maior control e supervisión das persoas que entran nos salóns de xogos, nas casas de apostas ou noutro tipo de instalacións habilitadas para xogos ou apostas, co fin de facer cumprir a legislación en materia de acceso a estes lugares, prohibir a publicidade sobre apostas, tanto casas de apostas, apostas online e demais formas de xogo, nas instalacións municipais e demais soportes dependentes do Concello da Coruña. Iniciar desde o Concello da Coruña unha campaña de impacto masivo sobre o efecto do xogo e a ludopatía que a ludopatía ten sobre a vida das persoas e a súa contorna. Dentro do programa A Coruña Educa, aumentar o número de charlas nos centros de ensino para a prevención de ludopatías e outras adiccións sen substancia e afondar noutro tipo de accións para previr este tipo de patoloxías na mocidade, así como noutros modelos de ocio e espazo de socialización. Elevar a taxa de apertura para casinos, bingos e salas de xogo. Aumentar a contía do convenio á Asociación Galega de Ludópatas Rehabilitados para que poida atender a elevada demanda de tratamento ás persoas con adiccións sen substancia e ludopatías e trasladar este acordo ao presidente da Xunta de Galiza e á delegación do Goberno. Ben, eu creo que é un problema, e creemos desde o Bloque Nacionalista Galego que estamos diante dun problema social que afecta especialmente á mocidade, aínda que non só á mocidade. Eu vou dar uns pouquiños datos para que se entenda a dimensión social deste problema e tamén, evidentemente, o poder que ten o negocio do xogo actualmente. Un dos xigantes do negocio manexa unha cifra de negocios ou manexou no ano pasado de 564 millóns de euros. E outro grupo empresarial tivo de beneficio bruto de explotación no segundo trimestre deste ano 2019 70,3 millóns de euros. Pero a carón desta cifra de negocios hai un problema social real. Na Coruña hai un salón de apostas por cada 10.000 habitantes. En Galiza hai un por cada 17.000 e no Estado un por cada 12.000. Polo tanto, hai un problema e unha presenza excesiva deste tipo de instalacións. Non hai barrio coruñés, non hai barrio obreiro coruñés sen un establecemento deste tipo. A idade media de inicio entre a xente que acude a pedir axuda polas ludopatías é de 18,2 anos. É dicir, estamos falando da media. Polo tanto, hai moitísimos mozos que comezan sendo menores a xogar. No 2010 xogaba online 1,5 das persoas adolescentes, mentres que no 2014 esa cifra xa era dun 9%. Nos xogos de tipo presencial, o gasto da poboación galega aumentou un 27% desde os 1.100 millóns de euros en 2014 aos 1.400 en 2017. E existen 3.600 máquinas de aposta nos locais de hostalaría, un terzo máis das 2.400 autorizadas pola Xunta de Galiza nun decreto de 2012. Polo tanto, temos un problema social real, temos un problema de ludopatías. Eu quero agradecer á Asociación Galega de Ludópatas Rehabilitados o seu traballo diario, pero as administracións temos que poñernos as pilas, depende do Estado, depende da Xunta, pero tamén o Concello pode facer moito para loitar contra as ludopatías. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Polo Grupo Mixto, señora Martínez.
A Federación Española de Xogadores de Azar Rehabilitados celebrou a semana pasada aquí na Coruña o seu Congreso Nacional co lema Prevenir e Concienciar, un congreso no que se falaron de datos realmente alarmantes, sobre todo en mozos de entre 16 e 24 anos, e no que se sacaron conclusións como que crece de xeito preocupante o número de mozos, moitos menores de idade, que se enganchan compulsivamente ás apostas e aos videoxogos online. De feito, no xogo online, as apostas deportivas son o principal atractivo dos ludópatas, seguidas moi de preto polo póker, polo que a proliferación das casas de apostas, sobre todo cerca de colexios, supoñen un risco potencial para os escolares porque a tendencia do xogo móvese nesa dirección. E que o mundo do xogo moito cambiou dende os máis de 30 anos que ten a desfasada norma que regula o xogo, de cando só había bingos, casinos e máquinas tragaperras. Internet provocou, sen dúbida, o incremento das apostas e por iso é tan urxente unha nova norma adecuada a este tempo. A Xunta de Galicia, a finais do ano pasado, constituíu un grupo de traballo da Comisión do Xogo que redactou o borrador que agora xa é un anteproxecto, acorde, supostamente, coas demandas actuais e avances tecnolóxicos. En Ciudadanos alegrámonos que nese anteproxecto vayan incluídas algunhas das propostas que lle deron traslado á Xunta como mocións do noso partido presentadas en numerosos concellos de toda Galicia, propostas como a expresada ante a preocupación de que os menores accedan a actividades prohibidas ou a determinados locais con risco de caer en conductas aditivas e, polo tanto, prohibir a apertura de casas de apostas nas inmediacións de centros escolares, institutos, centros xuvenís e zonas de alto tránsito de menores de idade. Outra das propostas era desenvolver campañas de concienciación para os proxenitores e os menores de idade sobre os riscos que conleva o xogo e as altas cifras de ludopatía que se están rexistrando entre os máis novos. E tamén propuxemos que os concellos colaborasen cos corpos e forzas de seguridade na inspección e funcionamento dos mecanismos de identificación de xogadores e poder detectar así posibles menores de idade que poden ter accedido a eses establecementos. Parécenos, pois, moi importante tamén que as administracións públicas dean exemplo en todo o que dependa do Concello e que elimine calquera publicidade sobre apostas. Somos conscientes que desde aquí non podemos loitar contra que personaxes públicos importantes referentes para nenos e adolescentes publiciten ou prescriban este tipo de servicios, pero ao menos sí podemos contribuir a non difundilos desde os soportes dependentes do Concello. Incluso gustaríanos ir máis alá no tema da publicidade e que se aplicaran limitacións publicitarias tamén en calquera espacio que este apreto de colexios, centros xuvenís ou institutos. Por todo eso, evidentemente, imos apoiar esta moción. Moitas grazas, señora Martínez. Pola Marea Atlántica, señora Delso. Sí, moitas grazas. Vai por diante o noso apoio a esta moción que pon o foco, como xa se comentou, nun problema social crecente no noso país, especialmente entre a xente máis nova. Creo que é importante, como comentaba Avia, dar datos para darnos conta da dimensión do problema. Creo que todas e todos podemos observar como nos últimos anos incrementáronse sustancialmente a presenza de casas de apostas en todas as cidades, incrementándose tamén a publicidade de apostas deportivas, especialmente nos medios de comunicación e en eventos deportivos, derivados, por certo, de importantes contratos de patrocinio con clubes deportivos. Especialmente tamén en retransmisións en directo, chegando a referenciar, como se dixo tamén, a persoeiros relevantes para animar así a participar destas apostas. Trátase dun sistema de xogo moi adictivo e invasivo que afecta principalmente a poboación máis vulnerable, que normalmente non pode acceder a un traballo estable, dado o paro crónico, tentando a arriscar as súas rendas gañadas en traballos precarios. Non é estrano que nos barrios e localidades onde menos renta hai, sexa onde as políticas neoliberais causan máis efectos negativos por mor das casas de apostas. Estas afectan especialmente á mocidade, onde a falta de expectativa e de futuro estable é o caldo de cultivo perfecto para doses rápidas de adrenalina, onde conseguir cartos en esforzo. Unha perigosa forma de ocio que nos casos máis graves deriva en adicción. Isto decía un rapaz que recoñecía problemas co xogo nunha reportaxe recente. É a falta de alternativas de ocio que temos a mocidade, que somos dun barrio normal. Entras na casa de apostas e non só vas a xogar. Tes cerveza a 50 céntimos, te invitan a un café e podes ver o fútbol que é de pago. Desgraciadamente, neste negocio, a mocidade é un nicho de mercado. Segundo o Plan Nacional sobre Drogas, 140.000 adolescentes de entre 14 e 18 anos apostaron online só en 2016. Ao cumprir os 18 anos, este dato duplícase ao non ter restriccións para apostar e a facilidade de acceso dende os seus móviles, ordenadores ou dende calquera das miles de salas de apostas que hai actualmente en todo o Estado.
A porcentaxe de menores de idade con problemas de adicción ao xogo triplica a poboación en xeral, segundo datos do programa Ludens desenvolvido pola Universidade de Valencia. Todos os expertos consultados coinciden en pedir unha legislación máis exixente tanto no referente ao acceso aos locais como no que respecta a publicidade. A este respecto, en 2018 só o gasto en marketing superou os 300 millóns de euros, 170 deles en publicidade. Por todo isto, é fundamental, como recolle a moción, que dende a Xunta de Galicia se consensúe definitivamente unha nova lei do xogo, así como a limitar a publicidade do xogo ás apostas e reforzar a protección das persoas máis vulnerables frente ás adiccións, especialmente dos menores. Un dos documentos que podría establecer unha nova normativa é un Real Decreto de Comunicacións Comerciais das actividades do xogo e xogo responsable que leva anos dormido no caixón do Ministerio de Facenda. E xa para rematar, dar uns pequenos datos no que respecta aos programas que desenvolve o Concello da Coruña a este respecto e lembrar que nos últimos anos incrementáronse os acordos de colaboración con entidades sociais, entre elas a Galure, aproveitar tamén para parabenizar esta entidade polo seu traballo diario, e tamén se incrementaron as actividades incluídas no Programa Municipal de Prevención das Drogodependencias e outras adiccións, aumentando o número de talleres, tanto en centros escolares como dirixidos a nais e pais, chegando a perto de 10.000 rapaces en 2018. E, así mesmo, aumentarose o número de actividades e iniciativas de Lecer Saudable organizadas directamente pola mocidade a través, entre outros, do programa de Lecer Saudable Nocturnia, favorecendo e afondando noutros modelos de ocio. E para nos imprescindible tamén seguir traballando nesta liña. Grazas. Moitas grazas, señora Delso. Señora Gutiérrez, polo Grupo Popular. Gracias. Debatimos en este punto un tema sobre el que creo deberíamos estar todos muy de acuerdo, y parece que es así, por ser una de las principales preocupaciones que están planteando padres y madres y comunidad educativa, por lo que no podemos más que aprobar la moción del BNG. Los motivos son elementales. En primer lugar, los datos que se aportan en el documento son irrefutables, además de muy preocupantes. Y como es obvio, los políticos debemos de aunar los esfuerzos para mejorar la vida de nuestros ciudadanos y proteger los grupos vulnerables de todos aquellos riesgos inherentes al desarrollo de nuestra sociedad. Por otro lado, tiene una relevancia de primer orden en el ámbito social y del ocio, que puede ocasionar problemas trascendentes, entre los que se encuentra el juego patológico, considerado clínicamente como un trastorno adictivo con el mismo diagnóstico que la drogodependencia. No obstante, al igual que ocurre en tantas otras actividades en nuestra sociedad, el juego se encuentra en un momento de evolución que está transformando una actividad lúdica en la esfera de lo personal en una empresa económica de primer nivel. En este marco, es preciso señalar que no hace ni 2 meses que el Grupo Popular presentaba en el Parlamento una propuesta de resolución, y leo textualmente: instar a la Xunta de Galicia a iniciar los trabajos para la elaboración de una nueva ley de juego que sustituya la normativa en vigor, solicitando que se actualicen sus preceptos y se recojan las necesidades de la sociedad actual, manteniendo los controles necesarios que corresponden a la Administración para obtener una conciencia general del juego responsable. Curiosamente, la reacción de los grupos fue la siguiente: el PSOE se abstuvo y Mareas votó en contra, mucho más preocupado por lo que pasa en Europa que de la obligación que tenemos de gestionar aquí nuestros problemas. Parece increíble que a veces no seamos capaces de distinguir entre la necesidad de aprobar iniciativas que aporten solidez encaminadas a resolver los problemas de la ciudadanía de las necesidades e intereses partidistas. Es evidente que la Xunta ya ha tomado conciencia de esta preocupación social en torno al juego, por lo que se está trabajando a través de un grupo que elaborará las propuestas correspondientes. En este grupo están representados todos los sectores cuyas contribuciones son importantes para prevenir las consecuencias de esta conducta adictiva. Forman parte del grupo de trabajo la Universidad de Santiago, la Consellería de Sanidad, de Educación, de Política Social, la Dirección General de Emergencia e Interior y, como no puede ser de otra manera, las asociaciones que luchan contra la ludopatía. El Gobierno gallego está plenamente comprometido con la prevención de la ludopatía. Por eso ha comenzado a trabajar en esta ley que garantice un juego responsable, estableciendo límites y controles en su desarrollo. Se incidirá además especialmente en el control de acceso de menores a los establecimientos de juego y en las medidas limitativas de la publicidad. La actual normativa de juego en Galicia ya prohíbe el acceso de menores a todos los establecimientos de juego y fija una distancia mínima a los centros oficiales que imparten enseñanza reglada a menores de edad. Por último, será necesario considerar que toda estrategia de juego responsable debe implicar tanto a la Administración como a las empresas del sector y los jugadores, por lo que será necesario tener en cuenta que los intereses de los diferentes agentes no pueden coincidir. Todo ello obliga a que sea la Administración que conjugue estos intereses civiles y económicos,
salvaguardando en todo momento el derecho a la salud y al bienestar de los ciudadanos. Esta es la razón de ser de los protocolos de juego responsable y el motivo por el cual deben cumplirse de forma eficiente, evitando que se conviertan simplemente en una forma de dar una buena imagen social. Finalmente, desde el Concello deberemos avanzar rápidamente en los compromisos inherentes a nuestras competencias, tanto en materia de colaboración policial como en las limitaciones de publicidad en las instalaciones municipales. Gracias. Perdón. Señora Neira. Mis disculpas. Señora Neira, su turno. Se conoce que el mobiliario ya tiene cierta antigüedad y no soporta la presión del Pleno, pero discúlpeme. Bueno, muchas gracias, señora alcaldesa. Me quiero poner seria, a pesar de que el señor Celemín nos lo pone realmente difícil, porque el tema bien lo merece y además, bueno, es una cuestión en la que yo creo que tiene que aplaudirse la unanimidad entre los grupos políticos y así tiene que seguir siendo. A nadie se nos escapa bueno, pues que las realidades de los números que plasman en negro sobre blanco en la exposición de motivos que hace el BNG en su moción es lógicamente una situación que podría estar en situación de alerta. Es cierto que tenemos una ley del juego que viene del año 85, es cierto que ahora se está modificando y es verdad que la conciencia que en este momento existe sobre las adicciones al juego, sobre la ludopatía, pues son consecuencia de una realidad que seguramente asociaciones como Agalure o federaciones como la de FEJAR llevan años alertando, que es las edades cada vez más tempranas en las que los niños empiezan a adentrarse en una senda peligrosa ante el desconocimiento en muchas ocasiones de sus padres y madres. Desde el Grupo Municipal y desde el Partido Socialista, desde luego, es una cuestión que tenemos en nuestra agenda y así se lo hemos trasladado a Agalure. Se incrementará la aportación que se le hace a esta asociación, teniendo en cuenta que es una asociación que lleva años luchando por la visibilización, que lo hace y lo hace bien, y que además es en muchas ocasiones quien ha venido adelantándose a la realidad social que acaba en redadas, en operaciones como la Operación Arca del otro día y que empieza a iluminar la bombilla de quienes estamos al frente de las administraciones públicas. Yo no puedo estar más que de acuerdo en todo lo que se plantea, tanto en lo que se inste al Gobierno del Estado, gobierne quien gobierne, como lo que se establece de lo que tiene que ser el compromiso de este Gobierno municipal. Y el compromiso de este Gobierno municipal es que indudablemente vamos a esperar a esa ley del juego, pero si esa ley del juego se retrasase, tendríamos que ser nosotros los que estableciéramos a través de una modificación en nuestras ordenanzas, que evidentemente para conceder una licencia, sé que la ley de emprendimiento establece que las salas de juego y apuestas se pueden abrir con una comunicación previa, pero ahí tendrán que estar nuestros servicios jurídicos para que se establezca si se puede hacer de una manera más restrictiva, teniendo en cuenta la distancia, no solamente a los centros educativos, sino también a los centros que son de ocio y esparcimiento juvenil, que los hay, y también la distancia entre ellos. Nosotros esta semana solicitaremos pues, a la Xunta de Galicia, que es quien concede esos permisos antes de que se efectúe la comunicación previa, para que nos dé un listado de todos aquellos permisos que hay concedidos en nuestro término municipal, con el fin de que los servicios municipales puedan hacernos ese mapa de cuántas casas de juego y apuestas tenemos. Y aún así estaríamos atajando, o por lo menos cortando, o por lo menos poniendo en el punto de mira para que los padres y las madres supieran que estamos ante
una situación que es de grave riesgo para nuestros hijos, estaríamos atacando solamente una parte pequeña del problema, porque lógicamente nos encontramos con todo lo que es el juego por Internet, con todo lo que son las adicciones digitales que en ocasiones son difíciles de detectar. Desde el ámbito local, nuestra capacidad está en la de concienciar y educar, y vamos a tratar pues de que las AMPA responden, que siempre lo hacen, pero que también los hagan los centros educativos, no solamente los centros educativos de secundaria a los que ya se está yendo. Quizás es necesario que adelantemos esas charlas adaptadas lógicamente al lenguaje de cada edad, para que los niños y las niñas también de educación primaria y los padres en escuelas de padres, en todas esas charlas que se pueden dar, o simplemente en campañas de publicidad. Hay muchos padres o madres que no acuden a las escuelas por falta de tiempo, por falta de interés o por falta de motivación. Que seamos capaces de ser conscientes del peligro que está acechando a nuestros hijos, que ya no solamente es el consumo de sustancias, sino que tenemos una realidad al alcance de su mano que puede tener consecuencias absolutamente devastadoras. Ahí estará el Gobierno local, ahí estará desde luego esta concejala y estará el Partido Socialista. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Pasamos á votación da moción. Votos a favor. Ben. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Moción presentada pola Marea Atlántica. Señor Varela. Sí, para acortar, vou a ler directamente, eu creo, a emenda presentada polo Partido Socialista, posteriormente a nosa emenda, a nosa moción, que respeta a cuestión principal da moción, que é efectivamente seguir defendendo o interese municipal e recurrir á sentencia, aínda que elimina algunha cuestión das que propoñíamos, pero entendemos que é asumible e a vamos a aceptar, por lo tanto, leo directamente a emenda. Sería o primeiro punto da parte resolutiva, instar ao Goberno Municipal a recorrer en apelación a sentenza judicial do 16 de 9 do 2019. E o segundo punto sería instar ao Goberno Municipal para que, unha vez recibidas as obras de urbanización da superficie da Mariña e do Parrote e formalizada a cesión do uso por parte da Autoridade Portuaria, se solicite a cesión da titularidade destes terreos. Estes acordos deberán de ser tratados no grupo de traballo permanente entre o Concello e a Autoridade Portuaria establecido na moción plenaria aprobada o pasado día 12 de setembro de 2019. Fago unha breve justificación da nosa moción. Creo que as obras da Mariña e o Parrote foron un campo de batalla, por desgracia, o pasado mandato. Eu creo que foron porque foi para nós son un símbolo do ti vai facendo, que se viviu nesta cidade no pasado, dos atallos nos procedementos de contratación e da mala execución das obras. Un exercicio de alquimia urbanística que retorceu todos os procedementos para reducir os prazos e tentar inaugurar a obra antes do fin de mandato, cuestión que, por outro lado, o Grupo Popular non conseguiu. Unhas obras de urbanización multimillonarias executadas como obras ordinarias, como se fora unha reposición de beirarrúas nunha rúa calquera, para acelerar os prazos, sen exposición pública de ningún tipo, realizadas por outra administración en solo non municipal, obras sen licenza, sen título habilitante, e que barreron ademais un edificio simbólico como era o antigo edificio de Sanidade. Por todo isto, no seu momento, a Marea Atlántica remitiu o proxecto presentado no Concello pola Autoridade Portuaria da Coruña á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística da Xunta para que restaurase a legalidade urbanística vulnerada pois as obras executadas carecían de licencia. O Concello, todavía a día de hoxe, non teño outras noticias, está a esperar das súas actuacións da Axencia pola Protección da Legalidade Urbanística. Unhas obras, ademais, que entendemos que estiveron mal executadas, feitas ás presas, e que sufriron patoloxías moi serias pouco despois de poñerse en uso. Eu creo que todo o mundo recorda aquelas graves filtracións de auga de mar que exixiron novas obras no túnel. Falamos, ademais, dunhas obras que foron adxudicadas por 14,6 millóns de euros, pero que finalmente costaron 17,3 millóns de euros, un sobrecusto recoñecido dun 18%, sen xustificación pública de ningún tipo. Un sobrecusto de 2,6 millóns despachado pola Autoridade Portuaria da Coruña cando eu era conselleiro no Consello de Administración. O propio presidente presentou a memoria de xestión e despachou aquel sobrecusto de 2,6 millóns como resto de actuaciones. Esa foi a súa xustificación.
Bueno, nós, no seu momento, tomamos a decisión de denegar o pago da factura que nos ocupa, pois os servizos municipais entenderon que a Autoridade Portuaria non acreditara debidamente os gastos adicionais, nin achegara todos os documentos exigidos pola Lei de Subvencións, que foi o mecanismo que se buscou naquel momento para sufragar os gastos dende o Concello. Pois non existían nin certificación de obra, nin xustificante de pago ao contratista, nin factura. Nós entendemos que estes informes seguen vixentes e son abondo para xustificar que continúe o litixio. E por iso creemos que hai que esgotar todas as vías na defensa do interese xeral e recorrer a sentenza. Grazas. Moitas grazas, señor Varela. Señora Martínez, por Ciudadanos. Nos cuesta creer los motivos que la Marea esgrime en esta moción. Parece imposible que no haya certificaciones de obra ni facturas. Eso no pasa hoy en día en la obra más pequeña ni en el ayuntamiento más pequeño. Cualquier modificación sustancial en el proyecto y, consecuentemente, en el presupuesto del presupuesto es imposible que salga adelante sin la aprobación de las partes implicadas. Por otra parte, que ustedes, por un lado, expongan que son terrenos de dominio público portuario, queriendo eludir responsabilidades, nos parece un argumento muy pobre e insuficiente. Ahí había un contrato que todas las partes implicadas habían aceptado. Y, por cierto, nos llama también la atención que para finalizar la moción reclamen que esos terrenos pasen a ser propiedad municipal. ¿En qué quedamos? Eso es tuyo, encárgate tú y quiero que sea mío. Miren, más allá del análisis de la documentación, en cuanto a contratos, firmas, certificados y facturas, hay un hecho innegable. La Marea no consiguió entenderse con la autoridad portuaria durante sus 4 años de mandato y una relación fluida y positiva con la autoridad portuaria y entre el Concello es fundamental para la ciudad. Esta guerra no beneficia a nadie y es que no se puede estar peleado con todo aquello que pueda traer riqueza y trabajo. Otra cosa, y eso no impide nada en absoluto, que se deba controlar y supervisar todo proyecto. Y volviendo al parrote, yo no conozco a ningún ingeniero, y conozco a unos cuantos, que ejecute obras sin certificaciones mensuales, que ejecute un modificado sin la aprobación del mismo, ni aquí, ni en Dubái, ni en ZAS. Siendo el ayuntamiento una de las partes del contrato, lo tiene que ser en la modificación del mismo también, y me vuelve a parecer imposible que no hayan firmado la aprobación del mismo. Nosotros no vamos a cuestionar la sentencia, otra cosa es que los servicios jurídicos del ayuntamiento vean viable la posibilidad de recurrir. Gracias, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas. Ben, o BNG xa naquel momento, en plena crise económica, cunha cidade que naquela altura tiña 20.000 persoas paradas, considerou máis que discutível que a actuación prioritaria daquel goberno municipal fose a construción do túnel da Mariña e o Parrote. E non só consideramos discutível, senón abertamente criticável que o Concello e a Xunta de Galiza tivesen que asumir grande parte do seu financiamento cando estamos a falar dunha actuación executada pola autoridade portuaria e en terreos da súa titularidade. Quero lembrar que o Concello tivo que pedir un préstamo de 12 millóns de euros para custear a construción, é dicir, o equivalente a case o 5% do seu orzamento anual, e agora resulta que os 10 millóns e medio de euros que o Concello tivo que aportar poden sumarse 1.650.000 euros en concepto de sobrecustos na execución das obras. Cal é o problema? O problema é que os acordos que suscribe un goberno municipal, por moi criticables que sexan, acaban vencellando tamén os seguintes gobernos municipais. Mas, en calquer caso, como que se trata é de defender o interese público e como contrasentenza cabe interpoñer recurso, consideramos que se debe esgotar esta vía. E, ademais, creemos que é total e absolutamente escandaloso que uns terreos que foron desafectados do dominio público hai 20 anos e que forman parte a todos os efectos do entramado urbano da cidade, aínda non fosen cedidos ao Concello, razón pola que suscribimos tamén plenamente o punto terceiro desta moción. Ofrécenos máis dúbidas, iso sí, o punto segundo. Este punto insta ao Goberno municipal a abrir un proceso de investigación co obxecto de avaliar e, no seu caso, depurar responsabilidades en caso de non prosperar o recurso. A nosa dúbida ten unha motivación.
Se non prospera o recurso e, por tanto, por vía judicial non se demostra que se incurrise en ilegalidade, dificilmente a través dun proceso de investigación aberto polo Goberno municipal se poden depurar responsabilidades. Pero, en calquer caso, como o voceiro do grupo propoñente, do grupo da Marea Atlántica, xa anunciou que ia aceptar a emenda do grupo socialista que obvia este punto, anunciou o voto favorable do Bloque Nacionalista Galego a esta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Partido Popular, señor Rodríguez. Gracias, señora alcaldesa. Vaya, precisamente falaba esta mañá o señor Martínez de si nas relacións do Goberno da Marea con outras administracións se a culpa podría ser dos outros. Mira que casualidade que esta tarde temos que debatir esta moción. Porque ao Grupo Municipal do PP non lle sorprende en absoluto esta moción, porque a Marea sempre viu a Autoridade Portuaria como un inimigo. O certo é que viu a todas as administracións como inimigos, e así lle foi a cidade nestes 4 anos, e así lle foi tamén a Marea no pasado mes de maio. Sobre o recurso, pois nós entendemos que non corresponde ao Pleno decidir se se recorre ou non unha sentenza en asuntos que non son ademais da súa competencia. Haberá que esperar aos informes da asesoría xurídica e a que quen corresponda tome a decisión en función deses informes. Pero, obviamente, o que sí entendemos é que debe ser unha decisión baseada en criterios xurídicos e non políticos. E isto tamén vale para esa emenda que propón o Partido Socialista e que vende a aceptar o Grupo da Marea. O PSOE, que, cando se fixo público o fallo da sentencia, comentaba que habería que miralo, que habería que analizalo. Xa o miraron, porque non entendemos. É dicir, tanto tempo para poder contratar unha asesora xurídica, tenlle bola. Deixen que analiza a sentenza. O certo é que, pois ao grupo propoñente, eu entendo que lle debe de dar moita vergoña a lectura dos fundamentos xurídicos da sentenza que queren recorrer a toda costa. E leo textualmente apenas unha escolma deles. Los argumentos que escribe el informe de la asesoría jurídica en sus puntos 2 y 3 parten del mismo error. Considerar que la relación entre la autoridad portuaria y Copasa es de naturaleza contractual. En el caso de la concesión otorgada en su día a Copasa, la modificación de su objeto para incorporar la obra de urbanización en superficie a la zona del Parrote estaba justificada. El argumento de la supuesta falta de justificación del gasto por la autoridad portuaria parte también del error de considerar que dichos documentos tenían que consistir en un proyecto de urbanización redactado por la autoridad portuaria seguido de una licitación por procedimiento abierto. No hay que redactar un proyecto modificado ni convocar una licitación, sino modificar el objeto de la concesión. La ejecución y medición de la obra referida en el proyecto fue comprobada en la Comisión de Seguimiento del Convenio a través de la inspección encomendada a una asistencia técnica externa. En definitiva, no cabe mantener que no existe justificación de las obras ejecutadas. Manifiesta el Ayuntamiento que el sobrecoste de la urbanización no ha sido aprobado ni asumido por el Ayuntamiento. Dicha alegación no puede prosperar. De lo contrario, habría un enriquecimiento injusto del Ayuntamiento que exige una variación en lo pactado en un primer momento, pero no quiere asumir el incremento del gasto que ello supone y a cuyo gasto se había comprometido. Pero por si isto non lles parece dabondo, logo do párrafo que lles vou ler, o que deberían facer, se lles quedara un mínimo de dignidade e respeto polas responsabilidades que exerceron nos últimos 4 anos, deberían retirar esta moción e pedir disculpas. Es pouco presentable, cito a sentencia, que el Concello aduzca ahora que la justificación que se hace del acta de la Comisión de Seguimiento es oscura y alejada del principio de transparencia. Por otra parte, tal apreciación no deja de ser una opinión muy personal de la asesora jurídica que carece de cualificación para enjuiciar la documentación técnica de la obra. E para concluir, xa que nos pensábamos que se cesara esa guerra que tiñan contra os funcionarios, pensábamos incluso que o señor Martínez tamén se tiña correxido e no primeiro pleno tiña lavado incluso o traballo dos funcionarios desta casa. No segundo punto falan de investigar e exixir responsabilidades. Gustaneme animalos, pero, home, non se queden aquí. É dicir, presenten posibles futuras mocións exixindo responsabilidades. Espero que vostedes presidan a Comisión de Transparencia non vai a ser un impedimento para isto. Responsabilidades quizá haxa que exixilas a vostedes polos 450.000 euros que todos os coruñeses malgastados en procesos relacionados coa fachada marítima que foron de fracaso en fracaso ata a votación final que acadou 738 votos. Fagan vostedes a conta de canto lle costou aos coruñeses cada voto. Responsabilidades quizá haxa que exixirllas a vostedes polo sobrecusto de 1 millón de euros na coberta do Estadio Riazor, que lle blanqueou
Sí, señor Laje, sabe que isto de blanquear non é unha teima persoal da señora Gallego, eu tamén opino, que lle blanqueou o PSOE no modificativo do mes de xullo. Por certo, señor Varela, cando vostede fala dese sobrecuste do 10,5%, se estaba a referir á cuberta Riazor, porque eu non me lembro que no modificativo de xullo fixera esa precisión. Responsabilidades quizá haya que pedirles a vostedes por incumprir os seus propios acordos e non remitir ao Consello Consultivo para a revisión do oficio os acordos de Someso e non abrir a investigación polas irregularidades do edificio do Conde de Fenosa que custaron bastantes millóns de euros ás arcas municipais. E responsabilidades quizá haya que pedirles a vostedes polos 185.000 euros de todos os coruñeses que utilizaron para comprar regularmente 2 pisiños a un amigo seu e que aínda non temos noticias de si se van a reintegrar e cando. Confiamos, insistimos en que vostedes presidan a Comisión de Transparencia, é dicir, que puxéramos ao zorro a cuidar das galiñas non ese impedimento para que continúen vostedes con esta actividade inquisitorial. E remato xa. Nos imos abstenernos, intentarei non facer un celemín, prometo. Imos absternos e simplemente vamos a explicar por qué. Por unha cuestión procedimental, porque pensamos que non é o correcto que sexa este pleno quen decida se hai que recorrer ou non, porque ten que haber uns informes, ten que haber unha decisión por parte de quen teña que tomar esa decisión a quen lle corresponda, e logo xa falaremos. E insisto, por favor, criterios técnicos. Con criterios políticos e enemistades e confrontacións buscadas porque sí, con outras administracións, sabemos onde temos chegado. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Polo Goberno Municipal, señor Díaz Villoslada. Sí, grazas. Vou empezar polo final, porque eu creo, señor Rodríguez, que se ten equivocado radicalmente neste posicionamento do Grupo do Partido Popular, porque vostede apelaba precisamente a que este pleno non se ten que pronunciar, que ten que respetar os informes técnicos xurídicos, e vostede fai, non vou dicir con a interpretación, porque non foi unha interpretación, pero invoca fundamentos da sentencia que son os que teñen que tratar precisamente os servicios técnicos e xurídicos. Entón, eu pediríalle unha certa coherencia a hora de defender un postulado e, por outra parte, actuar en senso absolutamente contrario. Nos, para clarificar, o recurso de apelación ten unha data de interposición que é o día 9 de outubro deste mes. Este pleno está para posicionarse políticamente sobre as diferentes mocións que libremente poden presentar os diferentes grupos municipais. E, en ese sentido, temos que tomar unha posición política. Libremente, calquera grupo, a posición política que considere. E nos, na emenda que presentamos, e en virtude dos informes técnicos e xurídicos que estamos coñecendo, recomendan, como en calquera outro pleito, defender os intereses municipais. E na defensa dos intereses municipais vai o sentido da nosa emenda que sí que busca impulsar, si os servicios xurídicos así o consideran procesualmente, impulsar ese recurso de apelación. Pero se a asesoría xurídica non se pronunciara nese sentido, e por iso creo que vostede non debería ter invocado a sentencia, nos non estaríamos forzando unha presentación dun recurso de apelación que non procedera. Pero se procede, evidentemente, presentaremos ese recurso, insisto, única e exclusivamente en defensa dos intereses municipais. Podemos compartir algunhas consideracións da parte expositiva da emenda que agora comentamos, non compartimos outras, non vou entrar nese debate, o que sí creo que non é procedente ni conveniente tratar de forma casi sistemática de generalizar ou de sembrar ou de establecer sombras permanentes de dúbida sobre todo o que se fixo con anterioridade, porque ese risco, ou actuar así, pode facer que calquera que teña traballado hasta día de onte ten unha sombra encima. Entón, nese sentido, creo que deberíamos actuar coa máxima prudencia e aténdonos aos pronunciamentos xudiciais. Por iso nós, insisto, na nosa emenda o que propugnamos é, efectivamente, desde o punto de vista do tratamento dunha moción, recorrer en apelación se efectivamente procede en términos técnicos xurídicos. En segundo lugar, nesa emenda nos estaríamos eliminando, como tamén se comentou por parte de algún grupo municipal anterior,
ese argumentario relativo a esas outras investigacións, porque consideramos que temos que respectar a acción da xusticia e, en segundo lugar, o que sí estaremos establecendo un procedimento lóxico de recepción, de cesión de uso e de cesión de titularidade precisamente destes terreos da Mariña e do Parrote que os forman parte realmente da trama urbana, do disfrute da cidade e para iso si temos no pasado pleno 12 de setembro constituído un grupo de traballo a instrumentar a autoridade portuaria, pois será dos temas que evidentemente teñamos que acordar aí. Pero, insisto, centrémonos nas cuestións, neste caso, técnico-xurídicas e non estendamos sombras de dúbidas generalizadas que a calquera lle poden coller. En este sentido, creo que debemos ser máximamente prudentes. Máis nada, gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación da moción. Votos a favor da mesma. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos xa ás mocións presentadas polo Partido Popular. A primeira das mocións sobre o Centro de Saúde e o Mercado de Santa Lucía. Señor Deus, ten a palabra. Antes do tempo, señora alcaldesa, que quisiera decir que aceptamos a emenda presentada polo Grupo Socialista dos 3 puntos que sustituyen aos nosos, pero foi transaccionada, emendada no punto segundo, en donde di que se debe acordar unha modificación do proxecto e agilizar todos os trámites administrativos necesarios para que o novo equipamento sea unha realidade neste mandato. Nos propoñemos que debía decirse que se debe redactar o proxecto necesario e agilizar os trámites administrativos necesarios para que o novo equipamento sexa a realidade neste mandato. A ver, un momento. Está enmendando a enmenda. Transaccionamos, falamos Transaccionando a antes emenda. que aceptada. O grupo emendante, que é o Grupo Socialista, señor Díaz Villoslada, acepta a transacción. Sí, Eva, vamos a ver, hai unha emenda nosa, hai unha emenda de Marea Atlántica e unha emenda do Bloque Nacionalista Galego. Entón, Sí, pero entendo que o señor Deus, a única emenda que quere transaccionar é a do Grupo Socialista, ou son as tres? Vamos a ver, a do Bloque Nacionalista Galego aceptamos xa desde un principio a incorporación do punto que decía ao principio, o punto 4, que iba a ser engadido ás nosas propostas, pero, bueno, as nosas propostas queren ser sustituídas por esas propostas que propón o Partido Socialista con ese leve matiz que acabo de comentar. Exactamente. E aínda hai outra emenda máis da Marea. Cal sería, entón, a redacción final do punto que propón o señor Deus? No punto segundo. Primeiro punto. Está aceptada. Miren, si a 4 bandas non podo, Ciudadanos non tiene nada que decir sobre isto, non ven, pois imos facer un receso de 5 minutos para que se aclaren entre vostedes e así eu o teña aínda máis claro. Grazas.
Ben, parece que hai acordo coa moción. Me comunican que están redactando o texto definitivo para non retrasar máis o pleno. Si lles parece, saltamos esta moción e pasamos a... Non podemos, porque falta a señora Gallego, que é a que vai defender a moción do Partido Popular sobre a transferencia ás entidades locais. Decae, sí. Aí está. Sí, sí. Sí. Señora Gallego estaba a dicir que, como están redactando os servicios municipais a emenda á moción ou a moción xa transaccionada coas respectivas enmendas, imos alterar a orde do día. Para non perder máis tempo, pasamos á moción número 2 do Grupo Popular, que lle toca defender a vostede sobre a transferencia ás entidades locais dos recursos derivados da participación nos ingresos do Estado. Bueno, muchas gracias. Vamos a ver. Primero se presenta una enmienda del BNG con 7 puntos, luego una de la Marea con 6, luego una del PSOE con 5. Ahora nos acaba de entrar, pues firmada por todos los grupos, la del PSOE, que son exactamente 11 puntos. Evidentemente no vamos a aceptar esta enmienda porque, bueno, lo que queremos es debatir lo que queremos debatir, y es que el Gobierno de Pedro Sánchez pague a la Xunta los 700 millones que le debe, a los ayuntamientos de gallegos, perdón, es que subí corriendo, los 100 millones que les debe y los más de 6 que calculamos que le puede deber a este ayuntamiento. Creemos que es un tema de emergencia, que es de suficiente entidad e importancia como para debatirlo como punto único y solo. Otro día podemos debatir, que es un tema interesante, que es importante, sobre la financiación autonómica. Evidentemente, ahora mismo Sánchez nos ha llevado a elecciones porque no ha sabido, pues, pactar con quien sea, y nos vemos abocados, pues, a unas nuevas elecciones. Las Cortes están disueltas, no hay cambio legislativo que valga porque no se puede aprobar. Lo que sí se puede es pagar lo que se debe. Y eso es lo que queremos exigir. En cuanto a los incentivos por cumplir, hay que recordar al señor Jorquera que todavía se están pagando las liquidaciones negativas, que sumaban un montante de 2.000 millones de euros cuando el PP llegó a la Xunta en 2009. ¿Quién dejó el desajuste? El bipartito, del que ustedes eran socios. Igual que este ayuntamiento sigue pagando más de 24 millones en liquidaciones de 2008 y 2009 por el mal cálculo de Zapatero. Pues igual que pagamos lo que debemos, tenemos que exigir lo que nos deben. Desde luego, bueno, la Marea ya pedía en su moción, bueno, pues barra libre para todos, y todo esto era un batiburrillo que ahora mismo nos lo sustituyen por la enmienda que presentaba el Partido Socialista. Como decimos, son 11 puntos que no creemos que sea objeto de debate. Ahora mismo lo que queremos es que la ministra, que durante 2 meses estuvo diciendo que no se podía pagar porque estaba el Gobierno en funciones y tenía un presupuesto prorrogado, que a continuación convocan elecciones y de repente se puede pagar, eso sí, la mitad de lo que se debe, pero se puede pagar, o sea, el argumento que tenía ahora ya no le vale. El señor Sánchez, ayer en un mitin en Valencia, por supuesto, que es un gobierno socialista, dice que van a aprobar las entregas a cuenta a las comunidades autónomas antes del 10 de noviembre, tomando el pelo a las comunidades autónomas y a las entidades locales, y causando un grave perjuicio, porque sí que hay que subir los sueldos a los funcionarios y hay que asumir los servicios básicos y esenciales. ¿Y cómo puede decir ayer mismo que si no hubiese un gobierno en funciones no habría ningún problema? Esto es literal. Y continúo diciendo, pero mirad, aún así, con todo este gobierno en funciones va a cumplir con las comunidades autónomas y vamos a actualizar las entregas a cuenta antes del 10 de noviembre. ¿En qué quedamos? ¿Se puede, no se puede? El problema es el gobierno en funciones, es la prórroga del presupuesto. Claro que se puede. Claro que se puede pagar lo que se ha cobrado de más y devolverlo. Claro que se puede hacer. Igual que se puede trabajar un gobierno en funciones, no quiere decir que no tenga funciones. Puede seguir trabajando y, de hecho, es su obligación. Me gustaría que le preguntásemos cuánto debe a este ayuntamiento, si es que no lo sabemos, que supongo que sí, y exigir el pago. El sábado viene
a esta ciudad, el señor Sánchez, qué momento más oportuno para exigir el pago de todo lo que nos debe. Yo creo que, supongo que estarán aquí más de uno de los concejales socialistas, incluso la alcaldesa, pues que se comprometa públicamente, y no que se comprometa, sino que diga que va a hacer la transferencia ya. Eso es lo que queremos. Por supuesto, no vamos a aceptar la enmienda y, en caso de que se vaya a votar, obviamente retiraremos la moción. Moi ben, moitas grazas. Señora Gallego. Perdón. Y si se vota la enmienda, si no retiran la enmienda, retiramos la moción. Bueno, pero se retira a moción non hai debate. Pues no hay debate. No, claro, pero que vostede xa iniciou o debate, señora Gallego. Bueno, yo estoy diciendo lo que queremos, la moción que hemos presentado. Mire, claro, vamos a ver, a moción pódese retirar ata o inicio do debate sobre a mesma. No, aquí hay antecedentes, incluso me acuerdo del IBI, las ordenanzas fiscales, una vez debatido, se retiraron porque no querían votar el IBI. Bueno, pero mire... No, bueno, me refiero. No, es que, ¿dónde no dice? discutan, Antes porque de la ao final... votación se puede retirar la moción. Ben, pois imos continuar co debate, señora Martínez. Sobre el reclamo de recursos de las transferencias de recursos a las entidades locales, desde Ciudadanos apostamos por defender la autonomía local y dotar a esta administración de un mayor número de recursos. Además, claro está, defendemos el modelo autonómico de descentralización política y apostamos por reformarlo para mejorar su funcionamiento. No podemos obviar que un modelo de financiación autonómica es básicamente un modelo de ingresos y gastos. Son ingresos y, por tanto, son impuestos. Nosotros, efectivamente, estamos a favor de reformar un sistema de financiación autonómica que ha fallado mucho en el sentido de que hay unos déficits de financiación muy importantes y no hay una adecuada corresponsabilidad fiscal en las comunidades autónomas. Y eso es algo que tenemos que resolver para tener un sistema más justo y más responsable. En caso de que la moción siguiese, nosotros votaríamos a favor. Un sistema de financiación no solo debe buscar la efectividad de los principios de autonomía y suficiencia financiera en el ámbito de los ayuntamientos, sino que somos nosotros mismos, los propios poderes locales, los responsables de alcanzarlas en colaboración con el Estado y las comunidades autónomas. La participación en los tributos del Estado son un baúl de los impuestos estatales y una transparencia financiera del Estado, el Fondo Complementario de Financiación. Al igual, creemos que la reforma de la financiación autonómica es urgente porque la actual resulta excesivamente complicada y es poco transparente, genera un reparto de recursos por habitante ajustado desigual sin una justificación clara, desincentiva la responsabilidad fiscal de las comunidades autónomas por el lado de los ingresos y carece de mecanismos estabilizadores eficaces. Por eso creemos que el nuevo sistema de financiación autonómica debería configurarse en torno a los principios de igualdad, equidad, transparencia, suficiencia y corresponsabilidad. Grazas, señora Martínez. Señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa, señora Gallego. Como vostedes, coa presentación desta moción, decretaron xa o inicio da campaña das eleccións xerais, pese a que o período oficial de campaña aínda non empezou e desta volta vai durar nada máis que 8 días, permítanme que faga o propio contando algunhas anécdotas que vivín ao longo da miña vida, tanto no Congreso dos Diputados como no Parlamento Galego. E para que a alcaldesa non me chame o tema, aclaro que estas anécdotas son importantes para ilustrar a nosa posición a respecto desta moción. Primeira anécdota. Congreso. Presidencia de Rodríguez Zapatero. Moción do BNG sobre o sector naval. Vota en contra o PSOE e votan a favor o resto dos grupos, incluído o PP. Congreso. Presidencia de Mariano Rajoy. Moción do BNG sobre o sector naval. Exactamente a mesma moción da legislatura anterior. Agora, quen vota en contra é o PP, votan a favor o resto dos grupos, incluído o PSOE. Parlamento Galego. Proposición de lei do BNG para elevar ao Congreso dos Diputados para garantir a devolución íntegra do valor nominal das participacións preferentes ás persoas estafadas. Apróbase por unanimidade, tamén co apoio do PP. Ese mismo día, horas máis tarde, o BNG defende no Congreso a mesma proposición, pero é rexeitada porque vota en contra o PP. Ben, por que conto todo isto? Porque creo que estes feitos son ilustrativos do doble xogo de algúns partidos, dicindo unha cousa aquí e outra en Madrid,
ou pasando de defender unha cousa a defender exactamente a contraria en función de se gobernan ou non en Madrid. Por eso, señora Gallego, e entrando agora de verdade ao tema, parécenos moi ben que agora vostedes se poñan tan reivindicativos. Fan no Concello o mesmo que fan na Xunta, exixindo ao Estado que desbloquee as entregas a conta a Comunidade Autónoma, demanda que o BNG comparte totalmente, non quero dúbidas ao respecto. Pero o único que lamentamos é que esa mesma pulsión reivindicativa non a tivesen durante o período do goberno do señor Mariano Rajoy e que non aproveiten esta ocasión para demandar tamén que se reformen moitas das leis e normas das que vostedes son responsáveis ou, cando menos, corresponsáveis, que limitan a autonomía municipal ou restrinxen a capacidade investidora e de prestación de servizos por parte dos concellos. E dado que esta moción non deixa de ser unha traslación ao ámbito municipal da posición da Xunta a respecto das entregas a conta, tamén lamentamos que non aproveiten a ocasión para que este Concello inste a Xunta a demandar do Goberno do Estado o pago de todo o que se nos debe. Débedas, moitas delas, que se arrastran dende os gobernos de Mariano Rajoy. Ese é o sentido da nosa emenda. En calquer caso, dado que presentaron tamén unha emenda o Grupo Socialista e o Grupo da Marea Atlántica, os tres grupos emendantes, se me permite esa expresión, puxémonos de acordo para finalmente suscribir unha emenda conxunta, e esa é a posición a que nos vinculamos, a defensa desa emenda conxunta. Se vostedes finalmente optan por retirar a moción, non temos nada que decir, pero se se somete a votación a emenda conxunta, por suposto, votaremos a emenda. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Gracias, señora Rei. Entendo que se mantén o debate, se mantén a moción e se manteñen as emendas. Señora Gallego, esa maneira de referirse ás emendas dos grupos da corporación e a eso que se chama negociar, falar e chegar a acordos, esa maneira tan despectiva de referirse a todo iso, creo que retrata a maneira de proceder do Partido Popular tamén nas administracións públicas, e de aí os problemas para chegar a acordos con vostedes cando gobernan. Antes non estive tentado de empregar o dereito de intervención por alusións. Non o utilicei porque non acabei de entender moi ben a intervención do señor Rodríguez, non sei se por un problema no micro. Sei que mencionou algo de funcionarios, non sei se refería á reclasificación da policía, e me pareceu entender que falaba do raposo e as galiñas, e non sei se refería á exvaledora do pobo. Indo á cuestión que discutimos agora, a verdade é que neste mandato estamos vendo cousas que nunca víramos antes. Esta tamén é nova. Resulta que o Partido Popular era unha organización municipalista que cree nas administracións de proximidade, que cree na autonomía local, que cree na suficiencia financeira dos gobernos locais. Mire, o de Pedro Sánchez será, como din na moción, un paradoxo intelectual, pero o seu é dun cinismo daqui a Lima e en riba non ten ningún contido intelectual. Pedro Sánchez ten xa quen o defenda neste salón de sesións, non vou ser eu quen o faga, pero é que o compromiso do Partido Popular co municipalismo, cos concellos e coa autonomía municipal é tan consistente como un máster de Pablo Casado. Señores e señoras do Partido Popular, dos concellos hai que lembrarse todos os días. Non só cando hai campaña electoral e calquera cousa vale para traela ao Salón do Pleno sin que llo pedise ninguén, por outro lado. Da Constitución tamén hai que acordarse todos os días e en toda a súa extensión, porque está moi ben escoller aquí a carta un artigo ou outro, pero hai algúns que pensamos que o do 135 foi unha traición e que o do 140 é un escándalo diario. Nos fixemos achegas en forma de emenda a esta moción porque entendíamos que era unha boa oportunidade para poñer outras cuestións sobre a mesa e, sobre todo, para sinalar o fundamental. E é que a nai de todos os problemas da normativa de estabilidade orzamentaria, a Lei Montoro, debe ser derrogada. Nese sentido,
Tamén nos resultaban asumibles as propostas do Bloque Nacionalista Galego e as do Partido Socialista, que en boa medida estaban recollidas xa nun acordo previo na Deputación da Coruña. Así que falamos e chegamos a un acordo e nós, toda vez que se incorpora nesa emenda conxunta a derrogación da Lei Montoro, da Lei de Sostenibilidade da Administración Local, estaremos de acordo e apoiaremos esa emenda. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Grupo Socialista, señor Lajetuñas. Grazas, señora alcaldesa. Señora Gallego, hai que ver, hai que ver. Propoñemos un 60% das súas ideas, propostas na emenda acordada conxuntamente co Bloque Nacionalista Galego e co Grupo Municipal da Marea, e a vostede a pelota é miña e levo para casa. Non lle gusta que xoguemos todos ca pelota. A ver, estamos diante dunha emenda que non retira nada do que vostede puxo sobre a mesa. Non retira nada. Nos exiximos ao Goberno de España o que faga falta exixir, sendo razoables e sendo conscientes que facer efectivo as obrigas económico-financeiras vai de seu. Por certo, non sei por que lle parece mal a vostede que o señor presidente do Goberno anuncie que vai a facer as entregas a conta que están demandadas. Como? Non o anunciou. E vaise facer. Pero mire, vostede na moción que presentou fala dunha cousa, pero na súa intervención falou dos 700 millóns que é o mantra do seu partido en torno á Xunta de Galicia e a entrega en discusión, pero en calquera caso, a que sexa necesario para Galicia, por suposto, é máis. É máis. Agora, vostede das entidades locais non falou nada. Sabe vostede, que seguramente o saiba e o está obviando, vostede sabe cando foi a última liquidación da participación nos ingresos do Estado? É do exercicio 2016, con respecto ao Concello da Coruña. O Concello da Coruña e a todas as entidades. Non pensará que só aquí. Entre outras cousas, o que está previsto no artigo 99 da lei no ano 18, que ademais o problema que temos que cos instrumentos de financiación que hai, a día de hoxe non temos un dato exacto de cal é o que se poida debedar ou non. Vostede teno? Non, vostede veu aquí a facer, a pre-campaña, barra libre, pero vostede quere facer un xogo. En fin, non vou decir que sea onanista, pero desde logo é un xogo de solitario. Si debatimos todos. Por certo, nos falamos de algo que é importante. Que tal se comentamos as comunidades autónomas e as entidades locais que tipo de relación teñen? Porque vostede esqueceuse por completo do papel das comunidades autónomas en relación ás entidades locais. É fundamental económicamente, tamén desde a defensa do municipalismo e da autonomía local, falar da reforma das facendas locais e da participación dos ingresos das comunidades autónomas. Deso non falamos, só falamos de que agora hai que pedirlle ao Goberno, pidamos ao Goberno de España o que temos que pedirlle. Pero, mellor, a propia Xunta de Galicia debería de tomar exemplo das Deputacións Provinciais da Coruña, de Lugo e de Pontevedra, no que é na provisión obxectiva dos fondos aos concellos, a través de plans únicos de cooperación. Porque eso que se dixo aquí a mañá, que decía a señora Mato, a maioría de idade dos concellos non fai falta que ninguén os tutele. Non fai falta, o que fai falta é a suficiencia financiera. E, polo tanto, que a Xunta de Galicia non siga actuando e operando como actúa. Só lle poño un exemplo. Mire, veñen de colarse, literalmente, de colarse por parte do Goberno galego, falando de que ya debedábamos, por parte do Concello, unha cantidade que non vou a repetir, sobre as escolas municipales infantiles. Bueno, menos mal que foron conscientes que se colaron, porque hai que falar con rigor. Eso primeiro. Segundo, si quere falamos de como reparten os fondos. E como nun concello de 2.500 habitantes que está
moi preto de nós. Se construen tantas escolas infantís como construiu a Administración Autonómica na cidade da Coruña. Iso, non sei se me explico, ten algo que ver con entender as demandas de poboación, con saber da suficiencia financiera, ou ten que ver con actuar con criterios arbitrarios, partidistas, e porque esta cidade foi gobernada no 90% do tempo por gobernos socialistas, se discriminou financieiramente. Vaya rematando, señor Laje. Non é necesario que falen do que pasa na Comisión Europea, que tamén podemos falar, se é necesario, senón podemos falar do que pasa cos fondos da propia Administración Autonómica. Cal é a súa proposta para a participación na financiación dos tributos autonómicos? Coñecémola, non? Ao Goberno de España pedirlle todo o que sea xusto, aí imos estar sempre, sempre. E si lle digo unha cousa, poden entrar na controversia do que se vota ou do que non se vota. Agora ben, é terrible que primeiro empecen o debate e despois, porque ao mellor non lles gusta o que pase no debate, deciden saírse do debate. Non é moi democrático. Remate xa, señor Laje. Grazas. Ben, existe unha emenda por parte do Grupo da Marea Atlántica, Grupo Socialista e Bloque Nacionalista Galego. Entendo que se mantén esa emenda. Señora Gallego, quere manter ou retirar a moción? Vamos a ver. Esta enmienda nadie nos llamó porque están hablando de diálogo. Nosotros presentamos una moción que tenemos derecho a retirarla. Si no nos gusta lo que se va a votar. Esa es la pregunta, señora Gallego. ¿Mantiene o retira la moción? Nadie nos ha llamado. Yo, más que un debate, justifiqué porque no debatí sobre si nos deben o no nos deben, pero bueno, sí que se reclame, que era lo importante, lo más importante, porque de Sánchez nos fiamos cero patatero. Señora Gallego, vale, firman mire, los tres grupos una enmienda a una moción que presentamos nosotros sin decirnos nada, que nos la acaban de plantar aquí, yo subiendo casi por las escaleras. Y luego dicen que no hay diálogo. No hay diálogo con señora el Partido Popular. Gallego, a pregunta é, mantén ou retira a moción? Nosotros queremos una moción, tal y como la hemos presentado, pidiendo que se pague a los ayuntamientos lo que se les debe. Señora Gallego, si no, señora Gallego, mire, la retiramos, obviamente, ya lo dije señora antes. Gallego, mire, a pregunta é para primeiro de primaria. Mantén ou retira a moción presentada? Mire, yo seré de infantil, retiro la moción. Bien, claro que pois pasamos... ya lo dijimos Ben, non hai antes. máis debate? Retira a moción? 3 veces lle tiven que preguntar. Retirada a moción, decae, polo tanto, a emenda e non se vota nada. Pasamos á primeira das mocións presentadas polo Partido Popular, onde hai unha transacción co resto de forzas que presentaron as súas enmendas, que se concreta en 4 puntos que paso a ler para dar logo o turno de palabra ao propoñente e ao resto de voceiros e voceiras. A moción, a parte dispositiva, quedaría do seguinte xeito. 1. Recuperar para uso público dotacional o actual edificio do Mercado de Santa Lucía, obra do arquitecto Manuel Gallego Jorreto, estudando as diferentes posibilidades de implantación de novos usos, garantindo a localización no edificio dun novo centro de saúde para o barrio. 2. Reunirse cos representantes da Consellería de Sanidade para acordar o proxecto a realizar e axilizar todos os trámites administrativos necesarios para que o novo equipamento sexa realidade neste mandato. 3. Reunirse cos representantes da Asociación de Veciños e Comerciantes da Falperra para coñecer de primeira man as súas demandas. 4. Demandar ante a Xunta de Galicia unha asignación orzamentaria específica para o ano 2020 e con dotación económica suficiente co fin de acometer a construcción do Centro de Saúde de Santa Lucía. Inicia o debate o propoñente, señor Deus. Moitas gracias, señora alcaldesa. Miren, o sucedido co Centro de Saúde de Santa Lucía nos últimos 4 anos só pode ser calificado de xestión nefasta e vergoñenta. Son as palabras que mellor definen os feitos ocurridos na Falperra co Goberno da Marea, que se dedicou durante todo este tempo a por trabas e torpedear as posibilidades de que este barrio tivera un centro de saúde á altura das necesidades e adaptado ao século XXI. En lugar de tentar ese vestimento, o único que fixo foi tentar premiar os seus amigos, torpedear o traballo realizado anos atrás e que tiña sido consensuado con a Consellería de Sanidade encargada de financiar este centro de saúde. Non fixeron caso nin as firmas, nin as distintas propostas que facían posible compatibilizar os usos de mercado con centro de saúde, no inmoble que hoxe ocupa o mercado.
A situación vivida pode resumirse en falta de diálogo, inexistencia de participación, por moito que presuman dela, e moito sectarismo. Temos a esperanza que eses tempos teñan pasado e que ese diálogo do que fai gala este goberno sexa real, máis alá de falar cos seus socios de goberno. Temos un barrio que presenta moitas carencias, non só pola perda casi total da actividade do mercado, que viu como ano a ano iba morrendo un pouco máis. Xa sabemos que o goberno anterior non lle interesou nin o pequeno comercio, nin os mercados municipais e a súa remodelación. Aí están os demais mercados municipais de Monte Alto, Dormideras e San Agustín. Pero tamén pola carencia de melloras e ausencia de investimentos durante 4 anos. Desde este Grupo Municipal do Partido Popular, queremos trasladar á Corporación a necesidade de cumprir o protocolo asinado no ano 2014 entre o Concello e a Xunta para instalar o centro de saúde no actual edificio do Mercado de Santa Lucía. Somos conscientes de que a maioría dos grupos municipais apoiaron esta opción, con múltiples iniciativas apoiadas neste pleno. Desgraciadamente, o goberno anterior gardou estas iniciativas nun queixón, como fixo con tantos outros temas. Tampouco foi escoitada a iniciativa popular apoiada por 3.200 firmas de veciños e veciñas recollidas no barrio. Pero estamos nunha nova andadura e por iso urxe retomar este tema que tanto retraso leva. Debemos remontarnos ao ano 2015, coa existencia dun programa de necesidades e un prego que permitía sacar un novo concurso aberto con todas as garantías no que poidan participar todos os profesionais que o desexen. Recordar as dúbidas que temos sobre este proceso, no que a proposta gañadora xa se tiña presentada antes de publicarse o concurso. Ao final, resultou ser unha firmante do Manifesto Fundacional da Marea Atlántica. Non podemos ser cómplices do acontecido estes 4 anos e non podemos blanquear, concelleiros do PSOE, a tramitación desbocada da Marea, co pago o día anterior ás eleccións municipais dun proxecto sin contemplar a instalación do centro de saúde. Por lo tanto, os culpables desta desfeita non deben ser nin os que nos den leccións nin os que nos indiquen como buscar unha solución. Por iso entendemos que para todo saia ben, avancemos de xeito real e rápido na convocatoria deste concurso. Como se ten posto de manifiesto en numerosas declaracións, hai múltiples solucións para afrontar con garantías un proxecto que compatibilice os usos que demandan os veciños do barrio. E creo que nesto, a meirande parte dos partidos que compoñemos este pleno, imos a estar de acordo. Todos menos un, claro. Deixemos que os técnicos da cidade e os de fora tamén podan facer as súas propostas libremente. Non temos tempo que perder. Debemos tomar decisións consensuadas e rápidas. Os veciños e comerciantes da Falperra están esperando boas novas a esta espera. Créanme, está sendo moi longa. Esperamos que este goberno cumpla o dito tras o encontro entre a alcaldesa e o presidente Feijóo e que se dean todos os pasos necesarios para que ese centro de saúde e o novo mercado sexa unha realidade máis pronto que tarde. Esperemos que así sexa e que os que ocasionaron este retraso non volvan a ser a causa de impedimentos, porque o barrio da Falperra merece máis e mellores servizos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Polo Grupo Mixto Ciudadanos, señora Martínez. Vamos a apoyar esta moción porque coincidimos plenamente con los acuerdos. Los vecinos y comerciantes de la Falperra llevan demasiados años esperando una solución, pidiendo que se aborde la reforma del mercado y en ella se reserve un espacio para ese centro de salud que resuelva los problemas de capacidad y mantenimiento del ambulatorio de Federico Tapia. Es momento ya de pasar a la acción. Las reuniones con las asociaciones de vecinos a la hora de tomar decisiones son tan importantes para ellos como lo es disponer de todas las garantías técnicas y de viabilidad de las propuestas. Se pone de manifiesto la necesidad y la de un centro de salud por parte de los vecinos y hay que entenderse entre administraciones, lo que se lleva años reclamando. Lo que es evidente es que el mercado languidece y darle vida a este espacio comercial tradicional, situando allí el centro de salud en el corazón de este barrio de la ciudad, además de dar un servicio de salud con la deficiencia que tenemos, contribuirá seguro a devolverle dinamismo. Acabamos de debatir esta mañana un punto anterior, la sostenibilidad de urbanismo al servicio de las personas. Busquemos un desarrollo creativo que adapte al espacio privilegiado que tiene Santa Lucía. Creemos que la moción plantea estudiar soluciones específicas. Desde Ciudadanos apostamos por la reactivación de los mercados tradicionales. Santa Lucía puede crecer económicamente, hará seguro una labor social y presenta muchas oportunidades de protagonismo, de dar protagonismo a los vecinos y es mucha hora ya. Muchas gracias.
Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Moitas grazas. Creo que a posición do BNG neste tema sempre foi clara. Creemos que é necesario potenciar os mercados municipais para revitalizar os barrios, o comercio de proximidade, pôr en valor os produtos locais e tamén para favorecer un modelo de consumo máis responsable. Por iso, rehabilitar o mercado de Santa Lucía debe de ser unha actuación prioritaria. Este mercado, no seu momento, foi unha referencia en toda a Coruña, era o auténtico corazón e motor dese barrio, e hoxe, por desgraza, é unha fantasma con case todos os postos pechados e as instalacións en avanzado estado de degradación. Degradación, ademais, que se vai estendendo ás rúas veciñas. Abonda con visitar a zona para comprobar como cada vez hai máis locais pechados e as rúas van perdendo vida ou perderse o efecto tractor que tiña o mercado. Dende o noso punto de vista, é compatível que nun mesmo espazo convivan o mercado e o centro de saúde. Esta diversidade de usos no mesmo espazo, de feito, é un xeito de atraer visitantes e potenciais compradores ao novo mercado, é un xeito tamén de reforzar a función de centralidade no barrio que ten que ter o mercado, ademais de que con esta solución o centro de saúde estaría en pleno corazón do barrio, evitando os persuizos que tería para os veciños alternativas como algunha que se plantexou no seu momento como ubicalo no Paseo das Pontes. Simplemente tiñamos unha obxección inicial esta moción, que o Centro de Saúde de Santa Lucía sexa unha realidade non depende só do Concello, depende tamén da Xunta de Galiza, por iso, dende o noso punto de vista, non abondaba con poñerlle deberes ao Goberno municipal. Tamén había que llos por o Goberno galego e esa foi a razón pola que presentamos unha emenda de adición co texto seguinte de mandar ante a Xunta de Galiza unha asignación orzamentaria específica para o ano 2020 e con dotación económica suficiente co fin de acometer a construción do Centro de Saúde de Santa Lucía. Ben, este punto que propuñamos está incorporado a transacción a que se deu lectura o inicio do debate, polo tanto, o BNG vai votar a favor desta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Lema. Ben, boa tarde. Permítame que empece a miña intervención expresando a solidaridade do noso grupo municipal cos traballadores da Alcoa que foron injustamente multados na manifestación legal e pacífica que tivo lugar en Madrid o pasado 28 de marzo. Ahora, por ocuparnos deste asunto, chegamos aquí, sen dúbida, a un dos grandes buracos negros da política local durante o pasado mandato. Niso é o único do que estou de acordo co señor Deus. O único, estou de acordo con que, desde logo, perdemos todos. O único que gañou neste conflito foi vostede, señor Antonio Deus. O único que gañou foi vostede. Gracias a ese conflito, vostede está sentado onde está sentado. Vostede foi o único que gañou neste conflito. Fagamos un pouco de memoria neste asunto. Mire, o outro día, no debate parlamentario do Estado de Autonomía, o señor Pedro Puy, teóricamente, o ideólogo aquel que da bancada popular sabe defender as súas posicións con máis elegancia, citaba a Andreotti, dicía, manca finezza, dicindo que ás veces nos atopamos en situacións nas que do outro lado non existe a que sería agardable lealdade institucional, entendendo que hai cuestións que están por riba da loita partidaria que simplemente debe ser o trato normal entre institucións. Eu creo que foi un lapsus, eu creo que o señor Puy non se daba conta das implicacións que tiña citar a Andreotti. Refírome ao final de Andreotti, que vostede coñecerá, o caso Tangentópolis, refírome polas semellanzas que garda iso, por exemplo, concerto final tamén moi recente de Rajoy, vinculado, por exemplo, a Taramagulta. Eu creo que hai cuestións de escola, que, ainda que sexan en países distintos, hai formas de facer que parece que son semellantes. Tamén, por facer un poquinho de memoria histórica un pouco máis recente, a semana pasada a prensa local informábase da continuidade de como sigue agromando novas probas dese proceso Pokémon que tivo lugar aquí na Coruña, o que sucedía, como se contrataba, por certo, señora Mónica
Martínez Lema, saiba vostede que no Concello da Coruña en contratación pasaban cousas moi curiosas e moi orixinais, como que se modificaban os pregos a petición dos propios contratistas. Iso sucedía. Iso é unha trama que existía e que, por certo, pola cal xa están algúns dos que están sentados do outro lado dando os eleccións de transparencia, pois xa están, eu creo que, posta en dúbida, cando menos, a legitimidade das súas palabras. Entón, a verdade é que eu diría que, de momento, señores do Partido Popular, lección ninguna. Insisto, manca fineza, efectivamente, é unha mágoa que o Concello da Coruña, os veciños de Falperra, tiveran que pagar a mera ansiedade de algúns de crear un conflito onde non tiña por que habelo. Nos intentamos reunirnos varias veces coa Conselleira de Sanidade, Rocío Mosquera, creo que se chamaba, efectivamente, tamén tivo un final característico do seu partido, non sei se lembran, aquela cuestión do Álvaro Cunqueiro, despois un xerente dun hospital que guardaba unha relación familiar directa con ela, finalmente dimitida. Todo foi moi complicado. Ás veces nos queremos reunir con vostedes, pero é difícil ás veces porque vostedes están ocupados levando ou intentando sair dos marrosos que se meten, non? E se digo, señor Antonio Deus, nos apoiamos esta moción con esta resolución porque é exactamente o que sempre pretendemos que sucedese en Santa Lucía, que houvese esa compatibilidade de usos entre o mercado e o centro de saúde como se recolle aquí. E esa foi a liña de actuación que tivo sempre este goberno. Vostede estivo sempre do outro lado intentando tirar proveito político desta situación. E digo, a vista dos feitos e da súa presenza aquí hoxe, que tivo vostede moito éxito, porque a única solución, o único que sucedeu en limpo deste conflito de Santa Lucía é a súa presenza aquí hoxe. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Señor Díaz Villoslada. Sí, ben, eu creo que hoxe, máis alá dos trazos gruesos, non, de algúns debates políticos, que pode ser que lle interese, ou que nos interese a clase política, pero estamos a abordar un tema que lle interesa realmente aos veciños, as veciñas, máis alá da liturxia política. E por eso creo que hoxe, con este acordo que transaccionamos entre os 4 grupos políticos e que tamén por parte, creo que de Ciudadanos está en condicións de apoiar, despois de, non 4, sino despois de 6 anos, polo menos, podemos estar en condicións de decir que parece ser que nos poñemos de acordo en darlle unha saída por fin aos veciños da Falperra a hora de atender a demanda principal que existe actualmente, porque con datos da Consellería de Sanidade sí que preto do 60% dos usuarios na zona sanitaria da instalación actual de Federico Tapia, que é unha situación realmente xa que non pode aguantar máis tempo como prestador de servicios de primaria, pois podemos estar en condicións de decirlles que parece ser que nos estamos poñendo de acordo en darlle unha saída. E en ese sentido, eu creo que a partir de hoxe, creo que deberíamos tratar de fuxir de utilizar trazo grueso en este tema, polo menos en este equipamento, e a partir de agora traballar conxuntamente, evidentemente, coa Administración Autonómica, e esperemos que tamén por parte da Xunta de Galicia se asuma ese compromiso e non xuguemos a outras cousas, para que durante este mandato, e ese é un compromiso que inclúe a nosa moción, a nosa emenda, esta moción neste texto, que neste mandato sexa por fin, se leva adiante por fin esta posta en valor, por decirlo de unha forma, dun edificio que hai que recoñecer a autoría do arquitecto Gallego Jorreto, que hai que someter a un novo proxecto de acordo coas estipulacións que acordemos coa Xunta de Galicia, donde é certo e benvida a emenda aportada polo BNG de que ten que asumir a Xunta de Galicia un compromiso orzamentario claro para 2020 para facer este equipamento, donde haberá que analizar os usos complementarios, pero donde o uso principal vai ser centro de saúde. Saúdo por eso que despois deses 6 anos donde o único que fai o centro o mercado de Santa Lucía é languidecer máis, abramos esta nova etapa, reivindicamos un compromiso claro e transparente por parte da Xunta de Galicia e da Consellería de Sanidade dos Sergas neste equipamento e, por suposto, que trataremos o proxecto que se leva adiante, sobre todo o estudio de usos complementarios coa Asociación de Veciños, en un punto, bueno, pois nun punto da cidade, unha parte do corazón da cidade, onde é importante elevalo adiante. Entón, en este sentido, creo que
deixemos de utilizar esta cuestión porque por H ou por B, por B ou por H, durante todos estes anos non salía adiante este equipamento e nós queremos asumir o compromiso de que neste mandato este equipamento sexa unha realidade para Falperra. Mais nada, gracias. Moitas grazas. Pasamos á votación da moción. Votos a favor. Moi ben, moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción do Partido Popular, señora Mato, moción para a elaboración dun plan de choque de recuperación do espazo público. Pois moitísimas gracias, señora Rei. O primeiro de todo que quero decir é que o primeiro goberno que se quere quedar cos cartos dos galegos, o primeiro de todo é o goberno do señor Sánchez. Sánchez é o que ten que pagar o que debe, porque a Xunta de Galicia, todos os gobernos pagaron as contas, todos, do ano 2016, do ano 2017, do ano 2018. Se non lle teñen pagado as contas ao Concello da Coruña, pregúntome que fixo o goberno socialista. Un momento. Señor Laje, non interrumpa. Señora Mato, eu utilizo frases sinxelas, suxeito, verbo e predicado. Trato de non abusar das subordinadas. Creo que deixei bastante claro antes que non se utilizara o tempo das mocións para respostar ás intervencións previas dos grupos municipais que falaron antes. Si non quedou claro, eu o repito tantas veces como fora necesario, pero ten vostede 3 minutos para defender a terceira das mocións, que é a moción para a elaboración dun plan de choque de recuperación do espazo público. A moción sobre as transferencias ás entidades locais retirárona vostedes, retirouna a señora Gallego. Se non quería retirala e seguir insistindo no debate, poderían facelo. Esa moción decaeu, se debateu e, polo tanto, eu reitero que son flexibles nos tempos, que deixo o espazo aberto ao debate, pero, por favor, non intenten torear a presidencia cando eu xa dixen que non se utilizaran as mocións para tratar temas xa debatidos, porque, senón, o señor Laje vai volver a pedir as alusións. Isto é un bucle infinito. Entón, ten 3 minutos, señora Gallego. Ten 3 minutos para falar da moción, se quere, da recuperación do espazo público. Por favor. Pois falando da moción, efectivamente, nos queremos traer a este pleno a necesidade que temos de levar adiante un plan de choque que podería ser perfectamente financiado cos cartos que o goberno de Sánchez lle debe a esta cidade, donde saben de confirmar o concelleiro que non fixo absolutamente nada nestes 3 meses para demandarlle ao goberno de Sánchez o que nos debe a todos os coruñeses. Evidentemente, despois de ver o transcurrir desta tarde, eu ao señor Lema lle diría que efectivamente non estamos aquí para dar leccións de nada. E mesmo tamén polas intervencións que acabo de escoitar, non cuestionaría en ningún momento a capacidade intelectual de ninguén, aínda que use predicado e suxeito, use as frases moi sinxelas, porque eu creo que todos os que estamos aquí estamos perfectamente capacitados e, como digo, non para dar leccións de nada. E como non quero dar leccións de nada e a imaxe vale máis que 1000 palabras e queremos falar deste plan de choque, trouxen aquí unhas fotografías que son de onte. E, por suposto, sin insultar a ninguén, a imaxe é simplemente ilustrativa da situación na que se atopa a cidade da Coruña o día de onte en canto a súa limpieza, en canto a seu mantemento. De feito, tentei traer aquí non unha fotografía da suciedade, porque isto non é da suciedade, senón tamén unha fotografía da falta de mantemento que ten esta cidade. E por que o fago? Bueno, pois porque a sensación que teño é que o Partido Socialista ten mudado moi rápido dende que colleu o sillón do goberno da súa postura en canto á situación de abandono e de suciedade e de parálise na que está sometida a cidade da Coruña. E o digo porque en plena campaña, no fragor do debate da campaña a que hoxe a nosa alcaldesa utilizaba unha frase dun informe que foi absolutamente vergoñento para a cidade da OCU, na que decía, cas súas verbas, o informe da OCU sobre a limpeza confirma o que os coruñeses sabemos dende hai anos, que a Coruña de xulio está sucia, a limpeza non entra nos seus plans. Repito, sucia, abandonada e parada. Así estaba a cidade e así sigue a estar o día de hoxe. Así que lle podería decir á señora Rei o mesmo que a señora Rei lle decía ao señor Ferreiro.
A limpeza non entra nos seus plans. Coa Marea ou co PSOE o resultado vai a ser o mismo. E hai un refrán, un dito moi popular que di un polo outro a casa sen barrer. E a Coruña non se merece estar así, non se merece este estado de abandono e non merece non por os visitantes, sino mesmo por todos nós. O que teño claro, e por iso o motivo das fotografías, é que isto non se arregla con chorros a presión, nin se arregla con limpezas intensivas, porque estou a falar de baldosas levantadas, estou a falar de mobiliario urbano que temos aquí nos Sardíns, ou estou a falar de ratas. Esa que non lles gusta escoitar moito Partido Popular, pois escoiten hoxe mesmo unha noticia da Federación de Vecinos que ven a decir que a falta de limpieza de todos estes últimos anos ten conquerido unha cantidade de plagas entre elas as ratas que xa non é unha cuestión de limpieza, sino que é unha cuestión de saúde. E, polo tanto, que teño clarísimo é que isto non é unha prioridade para este goberno, nin o é, nin o quere ser. E o digo porque ese plan de choque que é urxente levar adiante debería de estar xa incluído en calquera dos modificados que trouxo este goberno a este pleno. Trouxo dous. O primeiro de todo, o máis importante, utilizando a versión rosa gallego, o blanqueo. Bueno, o primeiro de todo foi 1 millón de euros para pagar esa cuberta do Estadio de Riazor que aínda todavía, a día de hoxe, temos que ver se a temos que pagar os coruñeses ou non a temos que pagar. O segundo, evidentemente, ben justificado tamén pola renta social. Pero non se trouxo absolutamente nada para poder facer brillar a nosa cidade. E, polo tanto, nos creemos que é importante deixarse de chorros, deixarse de manguerazos e facer realmente un plan multidisciplinar que abrangue o mantemento, que abrangue tamén a limpieza da pintadas e que abrangue, por suposto, a limpieza das rúas. Unha brigada que estea a traballar disponible as 24 horas os 365 días do ano. Nos esperamos non só que esta moción se aprobe, sino además estaremos moi vixiantes nesa capacidade de diálogo que tanto se nos apela agora para debatir os presupostos, que nos presupostos do ano 2020 haxa unha partida serosa para este plan de choque. Nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Matos. Señora Martínez. Nos imos apoiar a moción para que se poña en marcha un plan de choque ou do que sexa para a recuperación do espacio público. A cidade segue moi sucia. Si é certo que en algúns barrios xa se levaron a cabo unha maior actuación, pero compre facelo máis intensamente porque o estado do que partimos cando chegamos aquí non é, dende logo, o que se espera dunha cidade como a Coruña. Non me gustaría tampouco seguir falando moito deste tema porque xa está bastante falado. Si creemos que pode ser útil unha brigada de mantemento integral, non só para a suciedade, para as pintadas, para os cartéis que se pegan onde non se deben pegar unha e outra vez, o problema das malas herbas, moitos parques seguen descuidados, moitos nos que últimamente encontramos xeringuillas, aínda que si é certo que os veciños que chaman para avisar e que se retiren os servizos acoden inmediatamente. Pero en xeral o que se está facendo creemos que non é suficiente, aínda que é certo tamén que con todo o mal que está a cidade, por moito que se faga, de momento é moi difícil que se note tanto como quixéramos. Si creemos tamén que para os orzamentos do ano que ven debería ir unha partida ben importante para este plan de choque, ou, como decía antes, para calquera outro que teña que ver con deixar esta cidade como se merece e para despois manter en boas condicións, porque tamén é moi importante o mantenemento. Imos a votar a favor. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Sí, moitas grazas. Señoras e señores do Partido Popular, teño que admitir que me ilusionei moito ao ler o título desta moción. Falan vostés de elaboración dun plan de choque para a recuperación do espazo público. Mire, pensei que vostedes querían opoñerse á privatización do espazo público. Pensei que se referían a evitar que os terreos do porto que fiquen desocupados sexan pasto de especulación, asegurar que sexan terreos de dominio público concebidos para o uso e disfrute de todos. Pensei que quizá o que pasaba é que visitaran Pontevedra e Allariz e por eso se referían á necesidade dunha cidade pensada para as persoas, que evite a ocupación do espazo público polos vehículos privados, porque non deixa de ser unha forma de apropiación do espazo público, do espazo común, do que é de todas e de todos. Pensei tamén que podían referirse á necesidade de poñer orden nas terrazas para evitar a apropiación privada de beirarrúas ou rúas peonís, pero non. Para vostedes a recuperación do espazo público é simplemente a limpeza das rúas e acabar coas pintadas.
Con todos os respetos e con todo o cariño, de verdade, señora Bea Mato, son vostedes total e absolutamente monotemáticos. Pero mire, en calquer caso, o BNG non nega que se pode mellorar sensiblemente a limpeza desta cidade. Non negamos tamén a necesidade de acabar ca proliferación de pintadas. Pero creemos que baixar tanto detalle, como propoñen vostedes nesta moción, non é apropiado, entre outras cousas, porque, como vostedes sabe, o servizo de limpeza acaba de sair a concurso, o concurso aínda non está resolto e, entre outras cousas, a resolución do concurso debe de servir para mellorar de xeito efectivo a limpeza desta cidade. Polo tanto, o BNG non nega que haxa que mellorar a limpeza da cidade, que haxa que acabar coa proliferación de pintadas. O que sí negamos é que este sexa o problema central neste momento. Creemos que, desde logo, a recuperación de espacio público abarca moitas outras cousas, pero creemos impropio dunha moción que se baixe tanto o detalle como fan vostedes nesta proposta concreta. Esas son as consideracións que motivan as nosas reservas a respeito do que propón o Grupo Popular. Moi ben, moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Bueno, a Marea Atlántica vai apoiar a moción presentada polo Partido Popular, xa non tanto porque compartamos esa visión apocalíptica que nos acompañou durante 4 anos de mandato, non pleno tras pleno, todos os plenos aquí, amosando realmente o desastre que estaba invadindo a cidade e a apocalipse que se aveciñaba. Imos apoiar a moción simplemente porque o Partido Socialista fixo bandeira da cuestión da limpeza durante a campaña electoral, e non só durante a campaña electoral, durante todo o mandato. Teño que lembrar as plataformas antipintadas organizadas por concelleiros que agora se sentan nese salón de plenos, que saían coa brocha e co trapo a limpar os muros da cidade acompañados da súa parroquia. E teño que lembrar a hoxe a alcaldesa ensinando as fotos dos contenedores cheos de lixo en pleno conflito laboral. E teño que lembrar as ratas que superpoboaban, eu non sei se superpoboaban a cidade, pero superpoboaban as intervencións do voceiro do Partido Socialista aquí no salón de plenos. Entón, eu creo que por coherencia, xa que iba a ser a primeira medida, a máis inmediata, a máis urxente e a máis necesaria esta cidade, sí que lles conmino a que poñan en marcha ese plan de choque de cuidado do espacio público que ata agora realmente non saiu a luz. O único que saiu a luz foi o plan AP de barrio, con outro nome, que efectivamente pasa por todas as rúas da cidade de maneira intensiva, non só a concesionaria da limpeza viaria, senón a de parques e xardíns e outras moitas, e que efectivamente se basea en inspeccións previas que fan técnicos contratados a tal efecto. Temos ganas de ver o plan de choque, temos ganas de ver outras moitas cousas, pero teñan cuidado porque hai unha cousa interesante que se chama a lei de contratos, vale? Que a lei de contratos establece que é o que se pode contratar e que é o que non se pode contratar. Entonces, eu simplemente lles recomendo que se pola lei de contratos se volven a ver con falta de medios, antes de que se poña en vigor o contrato que quedou en licitación dentro do mandato anterior, que simplemente volvan a organizar a un par de concelleiros e concelleiras que, polo menos nas fotos, se lles vía que tiñan moito xeito dándolle a cidade. O sea que, bueno, simplemente dicir que apoiaremos esta moción. Moitas grazas, señora García. Polo Goberno Municipal, señora Fontán. Ben, lamento en primeiro termo que a señora Mato hubiera utilizado a meirande parte da súa intervención para falar dun problema así existente, do cal non vou a negar que a limpeza da cidade, pois para falar de outros temas que non teñan que ver con esta situación. Evidentemente, suscribo casi na súa totalidade a intervención do señor Jorquera, pero tamén me gustaría facer algún tipo de puntualización ao respecto da moción presentada polo Partido Popular, ainda que non se atinxa ao que falou a señora Bea Mato. Efectivamente, xa na campaña electoral e mesmo nas primeiras semanas deste goberno se falou do plan de choque, un plan de choque de limpeza que non foi un modificativo porque se adoptou o camiño administrativo propio de calquer outro tipo de contrato. E na mentra se están facendo limpezas intensivas, das que, por certo, non sei ben se está a favor ou en contra o Partido Popular,
posto que na mesma exposición de motivos di textualmente non se trata de facer limpezas intensivas e logo no primeiro apartado das medidas que plantexa a curto plazo sinala acordará coas concesionarias de limpeza viaria reforzos dos traballos de forma intensiva. Para seguir dicindo no segundo apartado das medidas a medio plazo programará actuacións periódicos de limpeza intensiva. Entón, sí ou non á limpeza intensiva, señora Mato, sí ou non? Por certo, direille que neses programas de limpeza intensiva que vostede apoia ou non, nestes 100 días xa levamos desbrozadas innumerables zonas da cidade, máis que noutros anos no mesmo período. Estamos a desenvolver unha activa limpeza de ervas, véxase todo o paseo marítimo, zonas de centro, Ramón e Cajal, Catro Camiños, baldeado de áreas importantes como Agra de Arzán, en torno das plazas de abastos, zonas comerciais ou de Lecer, e, por suposto, todos e cada un dos días deste verán na zona centro, coincidindo coas festas e coas visitas dos turistas. Ou mesmo a limpeza intensiva desta semana en Monte Alto. E podería contarlle, ademais, as actuacións, por exemplo, tan de moda estes días e intensiva tamén de desratización, que se están levando a cabo a parte nos xardíns, parques e medianas. E todo isto, a pesares da situación tan en precario respecto dos medios que contamos e que vostedes deberían coñecer, porque supoño que saberán que temos un contrato de limpeza pendente da adxudicación, o que significa que a maquinaria coa que contamos nestes intres non está nin nas mellores condicións nin a máis axeitada para acometer novas necesidades que ten a cidade, como, por exemplo, a limpeza do carril bici ou determinados tipos de baldosas ou muros ornamentais. Supoño que tamén saberán que os contratos de recollida e containerización están recurridos, por non falar das malas prestacións do vixente contrato de mantemento de xardíns, algo que, por certo, estamos a revisar. Pois así é todo, vaise facendo, e a bo ritmo, e máis que lles pese, coa satisfacción de moitos barrios que nos están dando a noraboa. No tocante aos grafitis e as pintadas que vostede ensina por aí, xa está prevista unha programación de concienciación e mesmo de colaboración dos máis novos a través do noso programa de educación medioambiental que en breve se remitirá a todos os colexios e institutos, así como unha ordenanza de pintadas e grafitis, coido que a primeira que haberá neste país na que xa se está a traballar os técnicos de medio ambiente. Que se pode mellorar? Sen dúbida, e o faremos, pero o faremos cando todos esos contratos xa estén adxudicados. Pero, mire, precisamente a existencia deses contratos é a que invalida a súa proposta, posto que para o traballo que vostede plantexa estarán precisamente as concesionarias deses servizos, as que xa lle adianto, poremos a desenrolar as súas tarefas en coordinación e lle exixiremos moi de perto un bo traballo para acadar non só o cumprimento do que vostedes chaman un compromiso electoral, senón moito máis que iso, a obriga de devolver a imaxe e limpeza e beleza que caracterizou tantos e tantos anos a cidade da Coruña. Así pois, pola imposibilidade administrativa e mesmo técnica derivada dos novos contratos de limpeza recollida, así como a transversalidade con outras concellerías, a pesar de todo o que se está a facer, así como porque xa temos en marcha algunhas das medidas propostas polo seu grupo e polo que nos vemos na obriga de non apoiar a súa moción. Nada máis e moitas gracias, señora alcaldesa. Grazas, señora Fontán. Pasamos á votación da moción. Votos a favor? Moi ben. Votos en contra? Abstencións? Prospera a moción. Rematado o debate das mocións, pasamos xa ás preguntas orais. É o turno do grupo mixto, si poden sair. Ciudadanos, señora Martínez. Sí, la primera pregunta es si está dispuesta la ubicación de los pasos de peatones de esta ciudad en base a algún estudio de flujos de peatones, vehículos, bicicletas y patinetes o en base a algún estudio de análisis de riesgo de los pasos de cebra. Moitas grazas. Polo Goberno, señor Díaz Villoslada. Sí, señora Martínez, evidentemente todos os proxectos que levan adiante a incorporación de pasos de peatóns teñen un componente evidentemente técnico de estudios de tráfico. As diferencias son entre se estamos ante a apertura de novas urbanizacións, os criterios parten de cero, por decirlo de unha forma, é máis fácil prever todas as necesidades actuais de mobilidade, polo tanto, de seguridade vial, frente ás zonas xa consolidadas, onde evidentemente se tratan de axustar as novas circunstancias de mobilidade aos pasos de peatóns.
Grazas, señora Martínez. Sí, le formulamos esta pregunta porque creemos que tenemos un grave problema con la gestión de las marcas viales que se hace más patente con los pasos de peatones. Creemos que hay un problema de diseño y de ubicación de los mismos. En muchos pasos de cebra de esta ciudad hay al lado contenedores o zonas de cargas y descarga o incluso paradas de autobús que dificultan bastante la visibilidad y complican mucho el paso del peatón. Hemos detectado también que no hay estudios recientes de recorridos y de pasos de peatones, unos recorridos que últimamente además se han complicado con la aparición de los patinetes. Por la falta de ese estudio reciente hay semáforos y pasos de cebra que no tienen sentido. No sabemos si pasan 200 personas de 8 a 10 de la mañana y después pues ya no hay mucho movimiento. Creo que es necesario conocer el flujo que tienen, cómo estudiar esa ubicación de los pasos de peatones para, insisto, estudiar el flujo de los pasos de coches, de bicicletas también, de patinetes, que se puede hacer con cámaras de visión artificial, pero mucho más fácil y mucho quizás más rápido podría ser reunirse con las asociaciones de vecinos y que sean ellos mismos los que hagan un inventario de los que hay en cada barrio. Ellos saben perfectamente cuáles son los que están peor situados o los que más les complican a ellos el paso, los que tienen mala visibilidad y sobre todo también los que están ya bastante deteriorados, que son muchos en esta ciudad. Creo que se debería de hacer un inventario genérico de pasos de peatones y un análisis de riesgo también de los pasos. Muchos de ellos se encuentran en un estado lamentable, como decía, de conservación y mantenimiento. La escasa pintura antideslizante atenúa los resbalones de las personas con las lluvias que de un momento a otro van a aparecer, además de que la pintura puede ser poco efectiva. Cuando el peatón cae, el riesgo de atropello, mientras está en el suelo, es mucho mayor y de lo que sí hay estadísticas recientes es de la cantidad de atropellos que se producen en los pasos de peatones. Creemos que es obligación del Ayuntamiento mantener el buen estado de los pasos de cebra, como también lo es elaborar un plan para su reparación o sustitución, adaptándolos a las nuevas necesidades de los peatones y de los vehículos, pues los diseños actuales son de hace muchas décadas y algunos no se adaptan a las necesidades. Hay alternativas, como los nuevos pasos digitales, que hay uno ya, creo, en Las Pajaritas, o pinturas con relieve o con textura que reducen los deslizamientos y se podría encajar se podría estudiar dónde encajar unos u otros. Moitas grazas. Adiante. Sí, efectivamente, señora Martínez, nas diferentes xuntanzas que xa temos celebradas bastantes, pero serán sistemáticas coas diferentes asociacións de veciños dos diferentes barrios, unha das cuestións que nos formulan de forma tamén sistemática, aparte de outras necesidades de infraestructura, son as problemáticas de seguridade vial e entre elas as dos pasos de peatóns. Aí teño que dicirlle que evidentemente a cidade está viva, a cidade ten pasado, a cidade ten novas zonas de urbanización e trataremos evidentemente de ir planificando coas mellores novedades técnicas a estructura de pasos de peatóns máis axeitadas, como pasos sobrelevados, etc. En este sentido, tanto os servicios técnicos de mobilidade e infraestructuras como os servicios técnicos da Policía Local pasan permanentemente partes de situación dos diferentes pasos de peatón, sobre todo nas zonas de maior complicación. Nos pensamos que a próxima constitución dunha mesa de traballo de mobilidade onde tamén traballemos coas entidades do sector e da problemática da accesibilidade, tennos que axudar moito tamén a progresivamente mellorar esta situación de seguridade. Eu, e para rematar, e non me estendo máis, outro día nun foro de traballo sobre mobilidade houve unha frase coa que creo que nos quedamos todos os que ali estábamos, dunha das entidades do sector de accesibilidade que resumía moi ben as necesidades que ten esta e calquera outra cidade, que é o dereito do peatón a pasear ou a camiñar despistado. E en ese sentido, eu creo que esa é unha guía para poder traballar mellor en seguridade vial, que hai moito que avanzar. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Seguinte pregunta oral da señora Martínez. Sí, neste caso, deixo a pregunta para o final, vou facer unha mínima exposición. En canto ao repunte da droga, a aparición de xeringuillas case a diario en determinados lugares de barrios como o Castrillón ou o de Oza, como así nos comentaron os veciños, que mesmo nos aportaron imaxes das mesmas, ten bastante preocupados aos veciños, sobre todo por medo a que os máis pequenos ou os cans se poidan pinchar. Liamos hai uns días na prensa que hoxe en día bastan 5 euros para comprar unha dose de heroína. Sen dúbida,
un dos motivos do repunte de consumo de droga que estamos a vivir. No caso do incremento no consumo da heroína, que en todos os barrios da cidade están comprobando ante, como decía, esa aparición dun tempo esta parte das xeringas en parques, xardíns, portais ou calquera descampado, débese principalmente a toxicómanos de longa duración, segundo apuntaba nesa mesma publicación o psicólogo clínico Alfredo Roel da Asociación Coruñesa de Lucha contra a Droga, a CLAD. Algúns dos veciños que se puxeron en contacto con nós comentannos que agradecen, comentaba o antes tamén, agradecen a rapidez coa que o Concello acude ante as chamadas para a retirada das xeringuillas que aparecen, pero o problema non é a limpeza, o asunto é tentar erradicar este evidente aumento de consumo. No caso dos veciños de Oza, mesmo nos achegaron as súas ideas, igual coido que o resto dos grupos, e entre elas propoñían aumento de presencia policial con máis axentes a patrullar por zonas onde se ten coñecemento de que se reúnen para consumir droga, con vixiancia nos parques e nas saídas dos colexios, realizar campañas para sensibilizar a sociedade en xeral para reducir a tolerancia social cara ás drogas ou a través de diferentes actividades de enfoque biopsicosocial e multidisciplinar dirixidas a colectivos sensibles da nosa contorna, alumnados da ESO, universitarios e poboación en xeral. Son algunhas das medidas que nos pasaban os veciños de Oza. Cando Penamoa se disolveu, a venta de heroína repartiuse pola cidade, barrios como de Monelos, Os Mallos, Monte Alto, Birloque, Lavañou, Barrio das Flores, o Castrillón, Os Castros ou a Agra, viron como o mercado ocupou as súas rúas. Daí, esa proliferación de xeringuillas onde antes non as había. Son moitos os puntos conflictivos da cidade que están perfectamente localizados polos veciños. Por eso, a pregunta, que medidas ten pensado tomar o Goberno ante este evidente repunto de consumo de droga na cidade? Moitas grazas polo Goberno, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pues las medidas que tiene previsto adoptar este Gobierno local en relación a la exposición que usted plantea son, en primer lugar, incidir en las campañas de concienciación y de educación, exactamente en el mismo sentido en que se comentó anteriormente en la moción relacionada con el juego. Instar a la colaboración, a la convocatoria de esa Junta Local de Seguridad y, por lo tanto, instar a la colaboración entre la Policía Local y el Cuerpo Nacional de Policía. Y vuelvo a repetirlo y me reitero en la primera de nuestras medidas, en concienciar y educar. Sí, señora Martínez. A terceira pregunta. Que vou facer o mesmo tamén. A terceira pregunta. Vale, perfecto. Xa dou un segundo. Por satisfeitas as medidas que vai tomar o Goberno. Ben, pois terceira pregunta. Sobre os mercados, esta pregunta. La realidad de esta ciudad en cuanto a los mercados es bastante desoladora. En cada junta de gobierno se da de baja algún puesto, pero en los mismos mercados es donde nos encontramos con la realidad. Una realidad, además, con distintas caras. Hay un mercado que funciona perfectamente en cuanto a venta de productos, o casi, que es el de la Plaza de Lugo, que además se complementa con ideas de empresas privadas de venta online y reparto a domicilio que ayudan enormemente a revitalizar el mercado. Pero si nos salimos de esa zona, todos los demás mercados necesitan una urgente revisión. Por poner 3 ejemplos. Tenemos el mercado de San Agustín, emplazado en un lugar turístico y en el que, aprovechando esa condición, pues se podría dar una vuelta al concepto y convertirlo en un mercado dinámico con puestos de hostelería, al estilo del mercado de San Miguel de Madrid, por ejemplo. Porque lo que tenemos ahora es un mercado con muchos puestos vacíos y desaprovechado para todo el potencial que ofrece la zona en la que está enclavado. Tenemos otra realidad en el mercado de las Conchiñas, en uno de los barrios con mayor densidad de población de la ciudad. Podría allí también diversificarse la dedicación de los puestos, no solo de productos alimenticios, en un barrio que, por cierto, posee fuera del mercado muchos servicios al respecto. Y, por último, otro ejemplo, otra realidad diferente de los problemas que adolecen a los mercados, lo encontramos en un barrio bien diferente al de las Conchiñas, un barrio alejado del centro de la ciudad y con escasas o nulas oportunidades de servicios. Me refiero al mercado de Palavea, en el que actualmente solo están activos 2 puestos, una panadería y una frutería, a pesar de la reforma que se le ha hecho. Un barrio en el que además vive bastante gente mayor que se encuentra con la dificultad añadida de tener que salir del barrio para encontrar, por ejemplo, un cajero o un servicio de correos. Es evidente que las necesidades de estos 3 mercados son diferentes, una zona turística, un barrio con mucha densidad de población y un barrio en las afueras de ciudad. Por eso,
La pregunta es, ¿qué medidas pretende adoptar el Gobierno para revitalizar los mercados de la ciudad después de las últimas bajas de puestos en diversos mercados y los puestos que existen sin cubrir? Gracias, señora Martínez. Señora Cabanás. Gracias, señora alcaldesa. Señora Martínez, este Gobierno adoptará las medidas necesarias, adjudicando las concesiones administrativas para la explotación de los puestos vacíos en los mercados municipales, según el procedimiento establecido en la Ley 9/2017 de contratos del sector público. Actualmente hay un procedimiento administrativo iniciado por el anterior Gobierno municipal y que saldrá próximamente a licitación pública, según los plazos que marca la Ley de Contratación, y será antes de que finalice este año, mediante un concurso en el que se pretende cubrir los 21 puestos vacantes en los diferentes mercados de la ciudad. Finalizado ese proceso, el Gobierno municipal analizará su resultado y este determinará los futuros procedimientos en los que se licitarán los puestos vacantes debidamente actualizados para poder cubrir las necesidades que se generen en los mercados, haciéndolos así más atractivos para los usuarios, favoreciendo la inserción laboral, el acceso a pymes y asociaciones y empresas de economía social. Los puestos que salen a licitación son 21 en total y la relación de los mismos por mercado es la siguiente. 11 puestos en el mercado de Eusebio de Guarda, un puesto en el mercado de Palavea, un puesto en el mercado de Ramón Cabanillas, 8 puestos en el mercado de San Agustín. Además de la ocupación de puestos, el Gobierno municipal revitalizará los mercados con diferentes acciones como campañas en redes sociales, folletos informativos y publicidad, espacios de dinamización para la degustación de productos gastronómicos, apoyo al mercado ecológico, gastrotalleres, visitas guiadas en los mercados y consolidación de los eventos gastronómicos de nuestra ciudad. Recientemente tuvimos el Peque Pincho y próximamente tendremos Bocatís. Todas estas acciones consideramos que son fundamentales para la puesta en valor de nuestros mercados. Gracias. Muchas gracias polo Bloque Nacionalista Galego a primeira das preguntas. Moitas grazas, señor concelleiro. Cales son as posíveis solucións urbanísticas que está estudando o Goberno local para dotar o barrio da Agra do Orzán dunha zona verde proporcional á súa densidade de poboación e as súas necesidades no espazo denominado Parque da Agra? Grazas, señor Díaz Villoslada. Sí, señor concelleiro, o 4 de setembro a Dirección Xeral de Calidade Ambiental e de Cambio Climático remitiu a resolución pola que se formula o informe ambiental estratégico a modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal no ámbito do polígono M22, Parque da Agra do Concello da Coruña, e que estamos a estudiar co equipo de redactar para a súa implementación. Grazas. Obxectivo 11.7. Acceso a zonas verdes e espazos públicos seguros. De aquí ao 2030, proporcionar acceso universal a zonas verdes e espazos públicos seguros, inclusivos e accesíveis, en particular para as mulleres e os nenos, as persoas de idade e as persoas con discapacidade. Mire, o que acabo de facer é dar lectura textual a un dos obxectivos de desenvolvemento sostível das Nacións Unidas, incorporados á Xenda 2030 suscrita polo Estado español, e quero lembrar que este Concello asinou un convenio co Goberno Central para ser pioneiro no desenvolvemento desta xenda. Pois se algún barrio hai na Coruña que necesita con urxencia da realización deste obxectivo, ese barrio é o barrio da Agra do Orzán. Estamos a falar dun barrio moi populoso, o barrio máis densamente urbanizado da cidade, un barrio que padeceu dende as súas orixes as consecuencias dun urbanismo salvaxe e depredador, froito do cal segue a padecer unha grande carencia de zonas verdes e espazos públicos. Abonda decir que o único espazo público existente no barrio, as Conchiñas, existe porque a resistencia veciñal fixo que fose o único que se puidese salvar da voracidade especuladora. O Parque da Agra é unha actuación longamente demandada pola veciñanza do barrio e pode contribuir a paliar esta situación. E quero dicirlle que non estamos de acordo coa solución inicialmente proposta para dar cumprimento á sentenza xudicial relativa á parcela das adoratrices. Co novo proxecto, a superficie redúcese nunha cuarta parte no que ia ser o grande pulmón verde do barrio.
A propia Dirección Xeral do Patrimonio considera que a mellor opción é crear un grande parque urbano que ademais serva de transición entre unha zona de baixa densidade como é a cidade de Xardín e alta densidade edificatoria da Grada Orzán, e alerta de que a previsión de novos volúmenes en altura próximos ao edificio do observatorio supón un impacto importante e unha mingua para a observación dun edificio que ademais é un referente arquitectónico. Por iso, creemos que hai outras opcións. Pedimos ao Goberno municipal que non as desbote, por exemplo, mercar parcelas sobre as que hai dereitos de edificabilidade ou negociar para compensar con dereitos de edificabilidade en zonas menos densas da cidade, pero, ademais, como vostede ben sabe, hai xestións imprescindibles para que o Parque da Agra chegue a ser unha realidade, como iniciar, tal e como vimos de acordar co Grupo Municipal Socialista, as negociacións co Goberno do Estado para demandar a cesión ou permuta dos terreos do observatorio e transformar a súa edificabilidade en zonas verdes. Porque sen estes terreos, señor concelleiro, non pode haber un parque merecente dese nome. Por eso, pedímoslle que teña en conta todas estas consideracións. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Señor Díaz Villoslada. Sí, señor Jorquera, como ben saben, a alternativa 4, que era que se estaba a traballar no documento de modificación puntual, a nova edificación limítase, a todo agora, a pechar as medianeiras existentes, coa excepción dun bloque de baixo e 4 alturas na Rúa Observatorio. Disminúese a edificabilidade a un metro cada por metro cadrado, o que supón unha reducción de casi 6.000 metros cadrados edificables. E a proposta conserva o estándar das zonas verdes previsto polo plan, así como o arboredo existente, e dá un tratamento de calzada continua a nova rúa que terá que comunicar a rúas Páramo e Observatorio para garantir a continuidade das zonas verdes propostas no ámbito. Coa intención de conservar o maior número de elementos existentes no ámbito, ademais, do edificio principal do Observatorio, para o que se está a tramitar, por certo, a súa catalogación, consérvase como equipamento local un pequeno edificio de instalación situado no ámbito do cuarteirón das rúas Páramo e Observatorio. Pero a intención deste Goberno, señor Jorquera, é tramitar coa mellor brevidade a modificación puntual da que estamos a falar do Plan Xeral, co fin de que os espazos libres e dotacionais do ámbito poidan ser disfrutados pola cidadanía. Pero é certo que a vista das diferentes observacións emitidas polas administracións e polos veciños da contorna, ben a través de asociacións ou ben das sucesións particulares, dende a Consellería de Urbanismo estamos a traballar nunha ordenación que permita aumentar máis as zonas verdes, negociando incluso co Goberno de Estado algunha cuestión relativa á edificabilidade que supón o Observatorio Meteorolóxico co fin de reducir máis esa edificabilidade. Dada iniciativa pública, por certo, do ámbito do polígono M22, o Goberno municipal comprométese a que unha vez se tramite esta modificación puntual do plan se executarán as zonas libres e os viais necesarios para poñer en servicio da cidadanía este espazo. Moi ben, moitas grazas. Seguinte pregunta do Bloque Nacionalista Galego. Sí. Cando e onde ten pensado o Goberno local implantar o carril bus? Señor Díaz Villoslada. Sí. A previsión que temos é levar e presentar unha proposta diante da Mesa de Mobilidade que imos constituir antes de que termine este ano 2019 para que se podan empezar a implantar en 2020. Gracias. Señora Beira. Sí. Pois como saben todas e todos vostedes, en agosto de 2008 inaugúrase na Coruña o carril bus e logo de 3 anos de polémica ficticia e sen informes técnicos de ningún tipo, o goberno do señor Negreira, por puro capricho electoral, retira da cidade unha infraestructura que permite ao autobús mellorar os seus tempos en percorridos e prioriza o transporte público fronte ao privado. O certo é que cando o goberno da Marea Atlántica entra en María Pita, tendo no seu programa electoral o compromiso de reimplantar o carril bus, a expectativa estaba servida. Mais 4 anos non serviron, non foron abondo para reimplantalo, nin tampouco para tocar outras cuestións fundamentais que farían máis útil o transporte público na nosa cidade e permitirían a xente deixar o coche onde as súas casas. Trátase, evidentemente, desa reordenación das liñas de autobús que tamén nos gustaría que nos aclarase o Concelleiro de Mobilidade se se vai executar ou non, dados os titulares que están a sair estes días.
Tampouco foron suficientes as innumeráveis ocasións en que neste salón de plenos desde o BNG preguntamos polas intencións do anterior goberno de implantar o carril bus. Así é que, hoxe en día, na cidade da Coruña, aínda non contamos con esta infraestructura cando sí existe noutras cidades do Estado como Vigo, Donostia, Granada, Barcelona ou Madrid. Desconxestionar o tráfico nas vías urbanas para priorizar o paso do transporte público é unha medida que non só permite maior fluidez e axilidade, senón que permite tamén algo tan sinxelo como que os autobuses se poidan achegar ás paradas e así facilitarlle ás persoas con diversidade funcional a súa vida e que os autobuses efectivamente poidan acceder ás paradas, achegarse axeitadamente ás beirarrúas. Hai unhas semanas a alcaldesa Inés Rei, a señora alcaldesa, xunto con vostede, señor concelleiro, anunciou efectivamente este feito, non? Que van implantar o carril bus, pero nos gustaríanos saber tamén por que vías e exactamente en que prazos se ten pensado facer. Porque o certo é que o acordo de goberno é bastante claro en temas, de goberno non, disculpen, de investidura, é bastante claro por que se refire a que as medidas de mobilidade se teñen que executar na primeira parte do mandato. Sabemos ben, como dixen ao comezo, que son bastante dadas á demagoxia algunhas medidas que poden ser polémicas e queremos saber se se van a implantar en que momento exacto, en que planificación manexa o goberno municipal. E para rematar, quixera facer neste salón de plenos unha referencia a ese momento en que vostedes anuncian o carril bus, porque durante a inauguración da Semana Europea da Mobilidade quero facer neste salón de plenos, como fixemos públicamente, trasladarlle a nosa crítica pola presenza de empresas petrolíferas e de grandes corporacións do sector automobilístico que pouco teñen a ver coas medidas que están recollidas tanto no acordo de investidura como que deberán de ser esos obxectivos de desenvolvemento sostible e esa mobilidade sostible que debemos impulsar desde o Concello da Coruña. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Señor Díaz Villoslada. Sí, os cambios de motorización máis eficiente, señora Beira, tamén son necesarios no transporte privado e no transporte público. Pero, evidentemente, o que se trata é, nos novos plan de mobilidade, de gañar espacio público, a ese 60-70% que está ocupado polo vehículo particular, pero, sobre todo, para garantir unha mellor mobilidade. Por certo, esa mobilidade dos autobuses e do transporte público en xeral tamén ten que ser garantida cun comportamento cívico correcto respecto dos aparcamentos en doble fila. E esa é unha campaña que, como xa se ten anunciado, imos levar adiante con absoluta convicción e con absoluta, eu creo que, comprensión por parte da cidadanía, porque en materia de mobilidade, frente ao que viña ocurrindo anos anteriores e a decisións que sí que creo que foron certamente irresponsables, a receptividade social das medidas de mobilidade diante do reto climático e do reto de saúde público son moi distintas e creo que falando e consensuando as medidas, pero sendo valentes a hora de establecelas, teñen que ir adiante, porque a Coruña nin é máis nin é menos que outras cidades que si avanzaron en materia de mobilidade. Por iso, en canto ao calendario, lle reitero que presentaremos en mesa de mobilidade antes de que remate este ano unha proposta de traballo. É certo que hai propostas de traballo dos documentos en materia de mobilidade que se fixeron en anos anteriores que poden estar establecendo determinados tramos de carril bus, pero que queremos terminar de concretar técnicamente para presentalos. Pero teña por seguro que é un compromiso que levaremos adiante e son compromisos en materia de mobilidade que eu creo que non poden ter marcha atrás como tiveron en algunha ocasión. Grazas. Moitas grazas. Seguinte pregunta do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas. Diante da inminente caducidade do acordo de suspensión de licenzas no campo da Estrada, cales son os planes do goberno local para estes terreos? Sí, adiante. Sí, señor Jorquera, efectivamente, 11 de outubro, levántase a suspensión de licencias iniciada no ámbito do Plan Especial da Maestranza na área PEPRI, sinalada no informe de Arqueoloxía de agosto de 2018.
Toda vez que transcurrido o prazo non hai posibilidade de prórroga e que os documentos de modificación puntual iniciados durante o mandato anterior aínda non estaban aprobados nin finalizados, aínda que estamos continuando con eles, o Concello non pode continuar con esa suspensión de licencias concretamente, pero estáse a xestionar por parte da Concellería de Urbanismo reunións tamén coa Delegación de Defensa co fin de tratar a situación non só dos terreos da Mestranza, que son os que máis nos preocupan neste punto concreto, senón do conxunto de propiedades para analizar a cuestión global dos terreos que ten Defensa na Coruña. Os plans do Goberno local para este ámbito pasan por continuar a tramitación ante a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da ampliación do ámbito declarado ben de interés cultural das murallas da cidade co fin de garantir a conservación tanto dos bens da súa contorna e, en ese sentido, esta declaración de ir adiante levaría aparellada unha nova suspensión de licencias. Gracias. Grazas, señor concelleiro. Mire, pídolle que teña presente que en Barcelona dous espazos emblemáticos, como son a Ciudadela e Montjuïc, eran espazos militares que foron donados á cidade. Ou que Madrid presume de ser unha das cidades de Europa con máis zonas verdes grazas a que propiedades da Coroa ou coutos de caza da realeza, como a Casa do Campo ou o Parque do Retiro, foron cedidos ao pobo de Madrid. E, por tanto, non nos parece de recibo que, mentres tanto, na Coruña, o Ministerio de Defensa, en vez de reverter para disfrute público os terreos dos que se apropiou, pretenda dar pelotazos urbanísticos con terreos que forman parte do noso patrimonio. É importante que teña presente todo isto a hora de buscar unha solución definitiva, porque estes terreos eran comunais, eran terreos de todas as coruñesas e de todos os coruñeses. E foron ocupados polas monarquías absolutistas para a construción de instalacións militares e máis tarde usufrutuados polo daquela Ministerio da Guerra. Xa no ano 1858, o Concello de Coruña demandou a súa devolución, como volveu facelo no anterior mandato, coa aprobación de dúas mocións, o 11 de abril de 2016 e o 11 de xuño de 2018, nas que, entre outras cousas, demandábase a devolución gratuita. Porque, ademais, salvando estes terreos de especulación, estamos preservando o noso patrimonio. Nos terreos do Campo da Estrada construíronse primeiro o sistema defensivo das murallas, logo no século XVIII a Real Maestranza e despois no XIX o cuartel da Tocha. Están situados, pois, no ámbito de protección de bens de interese cultural de alto valor patrimonial, o sistema defensivo medieval e barroco da nosa cidade, sistemas que están definidos como BIC no catálogo de edificios e conxuntos do PEPRI da Cidade Bella e Pescadería. Polo tanto, tendo en conta esta situación, parécenos ben que vostede utilice esta ferramenta, polo tanto que recurra tamén á ampliación do BIC, utilice estas ferramentas se é preciso para evitar calquera operación especulativa, pero, sobre todo, pedimos a vostede e pedimos ao Goberno municipal que sexan firmes, que non admitan ningunha cesión que conleve usos especulativos, porque estamos exixindo algo tan simple como que se nos devolva o que é noso, porque estamos a falar de terreos que eran de todos os coruñeses e coruñesas. Sí, como lle decía, señor Jorquera, estamos a retomar os dous instrumentos que temos que poñer en marcha. Por un lado, aínda que non produce actualmente unha suspensión automática, como é rematar os traballos para a modificación puntual do PEPRI, que motivara a suspensión que remataría o día 11, e que será un documento que presentemos á Comisión Especial do PEPRI para obter o informe de todos os expertos que están integrados nela, e, por outra parte, temoslle reiterado estes días ou presentado a Xunta de Galicia estes días unha consulta sobre precisamente a declaración ou ampliación da declaración BIC do entorno das murallas que arrancara no ano 1944 para que nos dé a súa contestación nesta tramitación, porque debo lembrarlles que conforme ao artigo 17.5 da Lei 2016 de Patrimonio Cultural de Galicia suporía precisamente esta suspensión. En todo caso, señor Jorquera, a intención deste Goberno local é reducir ao máximo a edificabilidade prevista evitando a construción de novas edificacións nas parcelas onde sí que se atoparon ou previsto
previstos restos arqueolóxicos, apostando por unha ordenación onde primen as zonas verdes e dotacionais que podan dar mellor e máis servicio á cidade vella e tendo sempre en conta a necesidade de conservación dos bens arqueolóxicos do ámbito, pero sabendo, evidentemente, que hai unhas titularidades e que hai que falar e xestionar institucional e xurídicamente as titularidades que están sobre determinados terreos que, sendo defensa, temos que tratar de recuperar. Neso estamos e están activados estes mecanismos. Máis gracias, nada. Moitas grazas. Rematan as preguntas orais do Bloque Nacionalista Galego e a quenda da Marea Atlántica. Grazas, señora Rei. Ten pensado o actual Goberno municipal continuar cos trámites que foron iniciados durante o anterior mandato para a eliminación do copagamento no Servicio de Axuda no Fogar e en que prazos? El actual Gobierno municipal en este momento está realizando una valoración y una cuantificación económica actual y real de lo que supondría el Ayuntamiento afrontar este copago. Ben, pois, a ver se temos máis sorte na segunda quenda e nos pode dar unha resposta máis clara, non? É certo que durante o anterior mandato dende a Marea Atlántica iniciamos os trámites para a eliminación do copagamento no Servicio de Axuda no Fogar. Foi algo que nos levou moitísimo tempo e un gran esforzo. Neste momento no Concello eses datos, señora Neira, xa os teñen disponibles, están nunha memoria económica que fixo o Servizo de Xustiza Social onde aparece o custe e o custe para o Concello son 500.000 euros. Dende logo, a nos parece que desperdiciar un expediente tan riguroso que levou tanto tempo pois é absolutamente intolerable, non? Este expediente consta en este momento de 2 informes xurídicos que avalan que é competencia municipal a eliminación do copagamento no Servicio de Axuda no Fogar por tratarse primeiro dunha taxa e, en segundo lugar, por tratarse dun servicio esencial e básico. Informes xurídicos, por certo, realizados por unha xurista desta cidade de reconocido prestixio como a señora García. Consta tamén este expediente unha memoria económica con ese custe que xa lle comentei. Consta este expediente tamén con unha memoria justificativa onde se analiza cales son os perfís das persoas beneficiarias no Servicio de Axuda no Fogar. Como xa comentei noutra intervención, o 73% son mulleres e, como xa comentei, tamén hai rendas absolutamente moi baixas e que se atopan incluso por debaixo do limiar da pobreza. Este informe consta tamén con un informe proposta de Facenda, consta tamén este expediente con un informe favorable do Tribunal Económico Administrativo Municipal e o último que fixo o anterior Goberno da Marea Atlántica foi manter xuntanzas coa Xunta de Galicia e ter aberto un grupo de traballo. Vostedes dixeron en moitas ocasións que gobernaban para todos e é unha evidencia que unha vez que se está nun goberno se goberna para todo o mundo. O importante para nós dun goberno é cales son as súas prioridades. Se as prioridades son as persoas, se as prioridades son, como dixeron noutros momentos, cando estaban na oposición, a eliminación do copagamento, ou se teñen outras prioridades diferentes. Moito se dixo durante o anterior mandato tamén cando aprobamos a renda social municipal. Se dicía que non había competencia, se dicía que era ilegal e creo que actuamos con enorme valentía e hoxe pois xa é unha realidade que a renda social municipal é unha ferramenta que sirve a moitísimas familias na nosa cidade, aínda que temos que lamentar que todavía siguen agardando máis de 100 familias para cobrar a renda social municipal. Recordamos tamén que xa no anterior mandato o gasto social si foi unha prioridade no anterior goberno. Recordamos que fomos a primeira cidade de Galicia con maior gasto social, concretamente 114 euros por habitante, e agardamos ter unha resposta clara deste goberno de si ou non vai a continuar con estes trámites. Grazas. Bueno, señora Cameán, pois lógicamente, e para ser realistas, yo que no acostumbro a decir cuestiones que no son, ni a jugar con las banalidades, ni a jugar tampoco con el maquillaje de las cifras, le voy a decir lo siguiente. En relación a la eliminación del copago, es verdad que en esta corporación
se ha defendido, en este salón de plenos, perdón, se ha defendido por parte de este grupo municipal muchas veces la necesidad de la eliminación del copago. Efectivamente, porque se asumió hasta que llegó el Partido Popular al gobierno local, que se empezó efectivamente a hacer un cumplimiento más estricto de lo que era la normativa y se empezó a solicitar el copago. Y esa es la historia y está ahí. Si usted me pregunta ahora si es una prioridad la eliminación del copago en el servicio de ayuda a domicilio, desde luego le voy a decir que sí es una prioridad. Y yo le tengo que preguntar a usted, como le tendré que preguntar al resto de los grupos políticos, si sentados encima de una mesa y con los datos económicos encima de la mesa, yo le quiero recordar que efectivamente ustedes hicieron un informe que se nos pasó en el último mes o en el último mes y medio antes de las elecciones locales, estuvieron 4 años ustedes gobernando, y que ese informe económico tiene que ser cuantificado. Desde luego, en las bases de datos o lo que es una tramitación administrativa no existe nada. Usted es cierto que empezó a hacer ese estudio, pero no existe un procedimiento iniciado. Hay que hacer una valoración a día de hoy de cómo está el servicio de ayuda a domicilio, porque cada día, y usted que ha sido responsable de servicios sociales lo sabe bien, cada día sube el número de personas que acuden a la ayuda a domicilio. Cada vez es mayor. Por lo tanto, hay que hacer una cuantificación y hay que priorizar. Si en el momento que nosotros nos encontramos con una determinada cantidad de presupuesto, la prioridad van a ser las escuelas infantiles y su gratuidad, o, por ejemplo, la prioridad va a ser la gratuidad del servicio de ayuda a domicilio. Si usted me pregunta a mí, de manera absolutamente personal, desde luego mi prioridad sería la gratuidad del servicio de ayuda a domicilio. Por supuesto que sería la gratuidad del servicio de ayuda a domicilio, como también creo que tiene que ser una prioridad para la Administración autonómica, para la Administración estatal, porque es cierto que están recayendo encima del peso de las administraciones locales la asunción de unos servicios y unas competencias que nos vienen grandes en el plano económico. Y ahí podríamos ir al área de bienestar, como podríamos ir seguramente a otras áreas que ustedes también conocen bien, que 4 años da para eso, en el que se asumen cuestiones que están absolutamente por encima de las posibilidades reales. Pero pongámonos encima de la mesa, queda mucho tiempo para verlo y establecer cuáles son las prioridades, hagamos una cuantificación real, unos tiempos que puedan ser reales, lo vemos y, desde luego, en nuestra disposición está estudiarlo. Y si es factible, y si es posible, y si esto es sostenible en el tiempo, desde luego que nuestra prioridad será esta. Muchas gracias, señora Neira. Segunda pregunta, Marea Atlántica, señor Varela. En que estado se atopa a revisión da rede de liñas de bus comprometida polo actual goberno municipal? Sí, é unha boa pregunta. Estamos traballando precisamente en analizar os documentos que recibimos de anos anteriores e que non tiñan establecido un nivel de concreción técnica suficiente para levar adiante esa redistribución global, pero sí que estamos estudiando a implantación de determinadas melloras máis rápidas que se podan establecer en líneas máis críticas. Moi ben, bueno, a ver se consigo que na seguinte quenda detalle un poquinho máis como esta situación, non? Bueno, tamén quería empezar facendo mención á declaración institucional, como decía a señora Beira. Eu creo que é unha moi boa nova esta declaración institucional sobre mobilidade, unha moi boa nova. Eu creo que este consenso que nos resultou imposible conseguir, a pesar dos distintos intentos e espacios que fixemos, como foi o foro ou a propia declaración que propuxemos, non? E que os seus compañeiros do Grupo Socialista pasado non tiveron a ben asinar. Bueno, eu creo que esta vez o conseguíramos por consenso, é unha boa nova que temos que celebrar. Bueno, como ven, connosco para este desafío, para o grande desafío da cidade e do modelo urbano que ten que afectar a Coruña, poden contar. Eu creo que tamén recordarlle, señor Villoslada, que a Mesa da Mobilidade, como incorporamos nesa declaración, xa está constituída. Eu creo que tamén me alegra que aproveiten e que se apoyen en aqueles espacios de traballo que xa
xa están creados. Non? Esa mobilidade sostible, como decía, que é un dos grandes desafíos da cidade, unha cidade que ten unhas características moi determinadas, con unha orografía peninsular, non? Na que entran, ten un tráfico pendular no que entran saen máis de 100.000 vehículos ao día e que, polo tanto, todos sabemos o importante que é a mobilidade para o modelo urbano. E por iso, nos intentamos traballar en distintos eidos, intentando evitar a prevalencia do coche privado, traballando para incentivar outros modos de mobilidade sostible, empezando polo peón, seguindo pola bicicleta e, por suposto, o transporte colectivo, que é o que nos ocupa. E fixemos esas actuacións iniciais, como foi a baixada da tarifa de bus, implementando a gratuidade para tamén menores de 13 anos, o cal conseguiu que houvese 400.000 novas viaxes no primeiro período do ano. Gustaríame tamén saber, eu creo que esos datos estaría ben que os difundiran, saber que repercusión está tendo na segunda metade do ano. Pero aínda todo isto, e efectivamente, tendo en conta que fixemos o boceto para a rede de liñas de bus, pero non conseguimos implementalo, nós estamos preocupados por como recollen os medios de comunicación as súas declaracións dos últimos días. A mí me gustaría que, estar equivocado e ter entendido mal, pero, dende logo, o que lín é que parece que se van a facer pequenos axustes na rede de bus. Iso é o que lín nos medios de comunicación e, como lle digo, espero ter entendido mal, porque a rede de bus, isto falamos, se falou moito neste pleno, non necesita de máis parches, necesita dunha revisión en profundidade, porque unha rede de bus que responde a unha realidade da cidade de fai 30 anos, que non responde á realidade metropolitana da cidade, que non responde aos grandes fluxos de poboación e de consumo, os grandes centros comerciais, ao complexo hospitalario, os polígonos industriais, e todo eso é algo que hai que resolver para mellorar a eficiencia da rede, para mellorar as frecuencias, para a mellor xestión dos recursos da propia rede de buses. Eso é algo que hai que abordar na súa totalidade, non a través de parches. E insistir nesta idea, señor Villoslada, eu creo que para isto, para os grandes desafíos da cidade, van a contar con nós. Nós non tivemos esa sorte, nós non tivemos unha oposición que nos acompañara nestas cuestións. Insisto, recordar ese foro no que ao final non conseguimos que se asinara aquela declaración. A señora Neira estaba nese mesmo foro, se non lembro mal, que vexo que nega coa cabeza. Nos, para ese tipo de cousas, van a contar connosco para os grandes desafíos, pero facéndoos dunha maneira valiente e en profundidade. Grazas. Sí, señor Valero, coincido en que, coincidimos todos, porque así asumimos en que a declaración institucional que levamos adiante neste pleno esta mañá pode ser realmente un novo marco, un novo pacto político da cidade pola mobilidade sostible na Coruña. Por iso digo que ante esta nova etapa supoño que todos arrimaremos o necesario os ombreiro para tratar de sacar adiante as políticas de mobilidade. Tamén é certo que en materia de xestión do transporte público colectivo en autobús, o escenario de conflicto que nos encontramos non é o máis proclive para tratar de levar adiante unha serie de modificacións. Eso non quere decir que non as vayamos levar adiante, pero hai algúns pleitos que van condicionar unha serie de decisións e, en ese sentido, temos tamén que estar a expensas desto. Cando eu non respondo a titulares de prensa, eu o que sí podo afirmar é que nós evidentemente temos a pretensión de mellorar con carácter xeral as liñas de bus urbano nesta cidade. Aí sí que tamén é necesario un compromiso metropolitano, porque temos zonas de interferencia que temos ou de solapamento que temos que correxir coa Xunta de Galicia en materia de entrada non só de transporte metropolitano na cidade, que é o que ten que entrar, pero sí de transporte interurbano, que igual non teria que entrar hasta a parada de Entre Sardíns, pero, como digo, nese sentido queremos levar adiante unha reformulación global, pero o que queremos é ir tomando medidas concretas. Por exemplo, sen ir máis lonxe, pode haber unhas necesidades moi específicas e perentorias en materia de atención de liñas a determinados barrios concretos ou a determinadas instalacións de polígonos empresariais ou a determinadas instalacións hospitaleras. Eso é o que me refiro. En todo caso, en canto presentemos as propostas na Mesa de Mobilidade, trataremos delas coa necesaria documentación técnica, que non sei se facilitou en todos os casos a que se refería anteriormente, a hora de facer outro tipo
de debates durante o mandato anterior para tratar de sacalas adiante. Eu creo que en este como outros temas, se as cuestións técnicas están claras e os compromisos políticos están tan claros como a declaración institucional desta mañá, nos será a todos moito máis fácil convencer a cidadanía de que as medidas que queremos levar adiante son as mellores medidas por unha sostenibilidade, por unha mobilidade sostible na nosa cidade e na nosa contorna metropolitana inmediata. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Seguinte, terceira e última pregunta da Marea Atlántica, señora García. Gracias. En que estado de tramitación se atopan os espazos naturais de interese local das Illas de San Pedro e a Torre de Hércules? Sí, bueno, pues neste intre, feitas todas os requerimentos e exixencias por parte da Consellería de Medio Ambiente, estamos agardando as declaracións definitiva e provisional respectivamente por parte da Xunta de Galicia. Gracias. No último pleno se presentaba unha proposta apoiada por diferentes colectivos sociais para declarar a Coruña en emerxencia climática. O Partido Popular abstívose daquela e empezou a falar de cambio climático e rematou falando, como non, de limpeza viaria, como fai cando tamén se lle pregunta por festas, por espacio público, etc. etc. O cal denota, para min, unha preocupación bastante baixa pola cuestión do medio ambiente, o cal sería anecdótico se non fora porque a Xunta de Galicia ostenta a meirande parte das competencias en protección medioambiental. De feito, temos aquí a ex-conselleira de Medio Ambiente, non? A emerxencia climática decaeu tamén cos votos en contra de PSOE e Ciudadanos porque consideraban que estaba pouco adaptada á realidade local e, por exemplo, non había silvicultura na Coruña ou gandería. Eu convidaríalles a pasear pola zona de Novo Mesoiro, pola zona zapateira, pola zona de Feáns, para corroborar se hai silvicultura ou non hai silvicultura. Hai silvicultura e hai risco de incendios, entre outras cousas. Pero ben, falando de cambio climático, realmente se queremos levar a cabo medidas, temos que movernos en dúas estrategias. Unha é o aforro enerxético, e iso implica a mobilidade, residuos e outras áreas de xestión, e, por outro lado, o manexo da vexetación, a conservación da vexetación e dos hábitats naturais e a expansión do arborado, fundamentalmente, tanto como estrategia de mitigación como de adaptación ao cambio climático. Dende 2016, este Concello tenta declarar como protegidas as zonas máis valiosas da cidade e empeza polas Illas de San Pedro e continúa pola Torre de Hércules. A día de hoxe, seguimos agardando e a verdade é que estamos preocupados porque a declaración provisional que ostentan as Illas de San Pedro decaia despois de 2 anos de inacción. A declaración provisional de espacio protegido das Illas de San Pedro caduca o vindeiro mes de novembro, cando había 2 anos para que a Xunta respondera con unha declaración definitiva. Hai que aclarar que a Xunta isto non lle vai costar diñeiro, que a responsabilidade pasa a ser responsabilidade municipal. Coa Torre de Hércules pasa algo parecido, nin sequera se declarou de maneira provisional espazo protegido, aínda que todos e todas somos conscientes de que é a xoia da coroa do noso espacio natural aquí na Coruña. E despois dun calvario burocrático, onde incluso se nos obligou a traducir ao español a documentación necesaria por parte do Concello para emitir os dictames e os informes, a día de hoxe seguimos sen declarar o entorno natural da Torre de Hércules como espazo protegido. Quero dicir, a mí me gustaría aproveitar que está aquí a ex-conselleira de Medio Ambiente, Bea Mato, e que seguro que ten os seus contactos aínda na Consellería de Medio Ambiente, para pedir que avise os seus compañeiros, por favor, de que en novembro caduca a declaración provisional das Illas de San Pedro e que estamos todos, os que iniciamos o expediente e os que continuaron, esperando para poder protexer os nosos espacios naturais. A mí me gustaría, bueno, pues, que isto fora un síntoma, non, de que a Xunta pois implica nestas cuestións que, ao fin e ao cabo, pasan a ser de xestión municipal. Non é un lastre para a Xunta ni nada por estilo, simplemente de notar un pouquiño de interese real pola conservación da natureza, a protección do medio ambiente e a loita contra o cambio climático. Moitas gracias. Ben, non vou facer un histórico da declaración do ENIL das Illas de San Pedro ni da Torre de Hércules, dado que a señora García xa se adiantou. Sí que é verdade que a falla de resposta por parte da Dirección Xeral de Patrimonio Natural da declaración definitiva fixo que esta mesma semana
e dado que o prazo para a declaración está a punto, como ela mesma apuntaba, de concluir, esta mesma semana nos diriximos de novo con outro oficio requeríndolle unha explicación, dado que o único requisito que podía faltar para elos está feito, que é a consignación presupostaria para garantir a conservación do espacio e acometer as medidas de xestión necesarias. Ou sexa, que a día de hoxe non hai requisito ni moito menos para que a Consellería non proceda a facer a declaración. No que se refire a definitiva do anil de San Pedro. E do anil da Torre de Hércoles está publicada a declaración provisional no DOC a 9 de xullo, as alegacións finalizaron o 7 de agosto e tamén acabamos de remitir unha vez máis un oficio á Dirección Xeral de Patrimonio Natural para que informe o estado de tramitación. Así pois está pendente de que dita dirección faga a declaración de provisionalidade marcando as características para que nos, dentro da Consellería de Medio Ambiente, fagamos o plan de conservación, aínda que así é todo, e dado os plazos como os manexe a Xunta, xa nos estamos adiantando nun avance de borrador. Nada máis. Moitas grazas. Remata a quenda da Marea Atlántica. Turno para o Partido Popular. Primeira pregunta, señora Gallego. ¿Qué nuevas medidas adoptó el Gobierno municipal en sus primeros 100 días para agilizar la gestión administrativa? Señor Laje. Señora Gallego, o Goberno adoptou decisións todas elas relevantes, pero a primeira e máis decisiva foi facer unha diagnose, ademais dunha primeira fase de elaboración do plan de reforma dos procedementos que permitan agilizar a xestión administrativa. Sí, es que hemos escuchado que en el balance de los primeros 100 días pues, se reduce realmente a 2 puntos, ¿no? Diálogo y agilización administrativa. Bueno, ahora vemos que es decisiones relevantes que ahora nos contará y una diagnosis. Diagnosis que también nos explicará, suponemos. Sobre agilización administrativa queremos saber qué medidas concretas se han adoptado, porque no nos consta ningún cambio en la tramitación de la tarjeta Millennium, ni en el registro municipal, ni en el pago de tasas, ni nada, ningún otro. Lo que sí nos consta son retrasos en las becas comedor, que siguen sin adjudicar, en los pagos de la renta y la emergencia social, que aún se aprobó el modificativo el otro día, convocatorias de subvenciones como las de deportes, que están sin convocar, o rehabilitación, en la ejecución de inversiones, colas en el registro, etcétera. El colmo de la agilidad administrativa es que el pasado 26 de septiembre decenas de personas se pasaron toda la madrugada haciendo cola en la puerta del Palacio de los Deportes para conseguir una plaza en las actividades deportivas municipales, rodeando parte del estadio hasta el cruce de las Esclavas. O sea, no era una broma. Ciudadanos tiene 2 robos orales que coinciden precisamente con este tema. Tampoco es una cosa del PP. A lo que ya he dicho, se une la necesidad de adoptar medidas para agilizar el pago a proveedores. Sí que hay que agilizar esa tramitación administrativa. Es urgente. Desde enero de este año, el periodo medio de pago ha aumentado sin parar mes tras mes y se han cumplido en los últimos 7 meses de forma escandalosa. El último publicado es el de agosto, que son 60 días. 60 días, ni la marea. El doble de lo legalmente permitido, que son 30. Ya le digo, pero incluso que el mismo mes del año anterior con la marea fueron 52,75. Este mes, 60. Agosto. Desde abril del año pasado, cuando cambió el sistema de cálculo, solo se cumplió el periodo medio de pago en 2 meses de 16. Pero ese no es el motivo. La Xunta, por ejemplo, cumplía antes y sigue cumpliendo ahora. La media del periodo medio de pago de la Xunta en 2019 es de 17,56 días. Veremos a ver ahora, si no les pagan los 700 millones que les debe el señor Sánchez, si puede seguir cumpliendo como hasta ahora. Y no hay un problema de tesorería. La media de este ayuntamiento, 41,35 días, sin contar agosto, que no me ha dado tiempo a hacer el cálculo. Por cierto, la del Estado, 34,76 días. Es decir, ayuntamiento y Estado, con el mismo sistema de cálculo, incumplen y la Xunta cumple. Urgen medidas para agilizar la gestión administrativa en los pagos a proveedores por 2 motivos. Uno, el retraso de los pagos a empresas provoca problemas de liquidez y pone en peligro muchos empleos, y porque también están en peligro las inversiones financieramente sostenibles.
No vamos a recordar otra vez, que sí lo vamos a recordar, vamos, los 15 millones que perdimos el año pasado por incumplir el periodo medio de pago y hubo que destinar a los bancos. Pues hay que trabajar y bajar de los 30 días para poder aplicar el superávit a inversiones financieramente sostenibles, porque de momento van por el mismo camino que la marea, se están mimetizando demasiado. Gracias. Xa fixo vostede a comparativa co Goberno do Estado, co Goberno da Xunta, xa se autoalabou, xa se redimeu da moción que tivo que retirar. A verdade é que mete todo nun paquete, válelle para un roto, mas para un descosido facer unha pregunta tan xenérica. Vostede pode preguntar o que considere. Se o que me pregunta é que se fixo ato de agora, eu o que lle podo decir é que se concentraron trámites administrativos, por poñer un exemplo, de entrada xa nas propias mesas de contratación. Se incorporaron as valoracións aritméticas nas propias sesións, como supoño que vostede veu as últimas ás que pudera asistir. Cando se abren as ofertas, xa se están facendo as valoracións aritméticas. Ante o drama que supón a falta de persoal, Lei Montoro, non quero recordarlle de onde vimos, pois o que se fixo foi convocar prazas de interinos como técnicos de administración xeral. Para que? Pois para dispoñer de efectivos en servicios críticos, como cales? Pois como licencias, por exemplo. Sin ir máis longe, adxudicar os concursos do expediente 1/2018. Non vou entrar en por que non se fixo antes ou por que non o deixaron de facer os que estiveran. O que si lle digo é que se fixo. E vostede fala de 100 días. Non estamos a falar de 4 anos. Se está facendo un inventario de todos os expedientes contractuais que, aínda que lle sorprenda, non existía como tal. Se están cubrindo diversos postos onde, en xestión tributaria, nos registros, nos servicios sociais. Con quen? Con interinos por acumulación de tarefas. Para que? Pois para desatascar a situación que nos atopamos. Non lle vou contar as penas, porque se vostede, aparte de intentar ser un elemento de demolición permanente, fora construtiva, sería consciente da situación da que nos atopamos, seleccionando o persoal de bombeiros e poñendo a disposición da corporación, tramitando novos postos para reforzar a policía local, para cubrilos por mobilidade, aparte dos que xa están previstos que tomen posesión antes de que remate o ano, usando o recurso das entidades propias como Emalsa para colaborar con o Concello e axilizar trámites, sin ir máis lonxe, no propio contrato da limpeza viaria, onde, ata o momento, podemos ver o que se fixo noutras ocasións e o tempo que levou. Tamén, efectivamente, se está diagnosticando e evaluando a situación en postos que son estratégicos, en puntos neurálxicos, como contratación, licencias, persoal. Pero tamén lle podo decir que xa hai algúns resultados, señora Gallego. Si quere, podemos comparar o 2015 co 2019. No 2015, a estas alturas, se concederan 21 licencias. Neste tempo, 120. Quite vostede as súas conclusións. Nunca é suficiente. Sempre hai que mellorar. Agora, multiplicar por 6 o que fixo o anterior goberno, xa non vou a falar no que estivo vostede, que supoño que o coñece en detalle. Multiplicar por 6 as licencias concedidas en menos de 100 días, bueno, penso que é unha pequena sinal. Están licitadas en fase de adxudicación 15 obras que estaban do plan de obras e servicios da Diputación Provincial, obras que quedaron pendentes e que levaban algunhas delas máis de ano e medio por tramitar. Supoño que vostede o que non me vai a pedir é que resolvamos en 100 días aquilo que pois ten unha resolución non de 100 días, senón que leva bastantes días máis. O que sí lle podo asegurar é que o período medio de pago a provedores tampouco será o que vostede acaba de anunciar. Estamos traballando a fondo e o que lle podo asegurar é que este mes será o primeiro mes onde vexa que a curva cambia a tendencia. E iso é porque leva tempo e traballo, pero o que hai é constancia. Porque, señora Gallego, traballo abunda bastante e hai bastantes cousas que facer. Non vou entrar en como quedou a xestión administrativa do Concello. O que sí lle podo asegurar é que non nos detemos un só día para intentar volver a facer que este barco vaya a bo porto e que os 8 anos que houbo de gobernos que non foron socialistas, pois desde logo non contribuíron a mellorar o que foi sempre un exemplo de funcionamento.
Destrúese en moi pouco tempo. Construir leva bastante máis. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Laje. Segunda pregunta do Grupo Popular, señor Coira. Muchas gracias. ¿Cuándo tiene previsto el Gobierno municipal licitar la obra para finalizar el Polideportivo del Castellón? Buenas tardes. No sé qué esperar de la pregunta porque, en concordancia con mi más que compañero, el señor Celemín, voy a hablar poco en el Pleno, pero voy a ser incluso conciso. Voy a respostar en 2 palabras. Fíxose onte. El Polideportivo del Castellón está exactamente igual como lo dejó el Gobierno del Partido Popular. La Marea paralizó la finalización del equipamiento como tantas otras cosas durante su mandato y en 4 años no movió ni un ladrillo, privando a los vecinos del Castellón de una infraestructura deportiva que llevaría ya casi 4 años funcionando. Como llegaron las elecciones municipales y les sentó un poco de pudor a los antiguos mandatarios de este ayuntamiento, compañeros de la Marea, convocaron a prisa y corriendo el 15 de abril un Consejo de Administración de Musa para intentar meter en el orden del día, lo metieron de mala manera, intentar llevar a este punto y que se considera un acuerdo y por lo menos ir a las elecciones con esa pequeña lavada de cara y con ese proyecto por lo menos formalmente aprobado. ¿Qué pasa? Que no coincidía el punto de orden del día con la documentación aportada, que se pretendía aprobar una licitación cuando no se había aprobado el proyecto, que no había dinero porque se estaba terminando un modificativo que incluía esa partida, con lo cual todo un despropósito que apuntó en esa misma reunión el asesor jurídico de Musa, que llegó a hablar de ingeniería legal y también que apuntó las malas maneras y malas formas de tramitar el señor secretario del Pleno de este ayuntamiento, que también actúa como secretario en el Consejo de Administración de Musa, como todos sabemos. En fin, todo un ejemplo de tramitación, de mala tramitación, diría yo, de un expediente. Ustedes son un nuevo gobierno, desde hace más de 100 días llegaron y tenían el dinero y el proyecto aprobado. Y han tenido que esperar a que el Partido Popular registrara el día 25 esta pregunta para convocar inmediatamente el día 26 un Consejo de Administración para poder llegar a este Pleno y contestar lo que usted me acaba de contestar a esta pregunta. Realmente yo me encuentro muy satisfecho, objetivo cumplido. Realmente ustedes reaccionan ante las preguntas del Partido Popular y podríamos decir que los vecinos del Castellón tienen la suerte de que alguien en la oposición se preocupa, que alguien hace oposición a la inacción que tienen y que han demostrado y está acreditada de más de 100 días de gobierno. En resumen, que están cogiendo ustedes los vicios de la Marea. No solo no convocan las comisiones de forma normal y con la documentación adecuada, sino todas de urgencia cuando no tienen que serlo. La documentación mal presentada, fuera de tiempo y fuera de forma. Todas las comisiones urgentes cuando no era absoluto necesaria ni se tendría que haber hecho así. En fin, nos tememos que esto pueda acabar tan mal como fue para la ciudad los 4 años de gestión de la Marea, que fue la inacción total y absoluta. Sí nos alegra que cuando nosotros hablamos de un tema, pues ustedes intenten preocuparse por ese tema y, como sea, pues solucionarlo o intentar impulsarlo e iniciarlo. Por cierto, la señora Inés Rey presume mucho de 8 años de inacción y de parálisis. Yo entiendo que, bueno, que ahora está blanqueando la gestión de la Marea y que los 8 años de inacción pues son insostenibles. Solo para su memoria más reciente de los últimos años le voy a poner un par de ejemplos. En el mandato de la Marea, 0 nuevas escuelas infantiles. El Partido Popular, Agra del Orzán y Paz de Rubinos. En el mandato de la Marea, 0 centros de día. Con el Partido Popular, no hubo andanza. Con el mandato de la Marea, 0 centros cívicos. Con el Partido Popular, Ciudad Vieja. Con el mandato de la Marea, menos un campo de fútbol, que ya es para nota el tema. Mientras que con el PP, termino ahora, 2 campos de fútbol, San Pedro de Bisma y no Mesoiro.
con la Marea Cero Mejoras en Movilidad, con el Partido Popular, un plan de ascensores que fue una ayuda fantástica para que mucha gente pudiera hacer una vida normal y salir con normalidad de su casa. Me temo que si ustedes siguen así, aunque este grupo de verdad que no lo desea, podemos tener realmente no 4, sino 8 años de inacción. Gracias, señora alcaldesa. Yo creo que por respeto al tema que nos ocupa, lo interesante para los vecinos es que el concejal de deportes, en este caso, responda a una pregunta relativa a deportes que tiene más que ver con la gestión del gobierno actual municipal con las gestiones de otros gobiernos. Yo entiendo que a lo mejor la pregunta pues responde a que no se han coordinado para conocer que, aunque están ustedes presentes en el Consejo de Musa, no se enteran bien de que se aprueba la licitación. Entiendo también que a lo mejor se pierdan que posteriormente hay una nota de prensa en donde se explica lo que se va a hacer, y entiendo también que a lo mejor pues no recuerden los inicios de este proyecto o no sepan de dónde viene, cómo nació, a dónde va y cómo queda. La encomienda inicial es en 2012. Los proyectos se aprueban en 2014, se modifican en el 16. Bueno, al final resulta que lo que era un polideportivo se licita como polideportivo, piscina, spa y pista polideportiva. Una cuestión que, según los plazos en cuanto se publique el anuncio de licitación, estará en ejecución para 12 meses y que es lo que le interesa a los vecinos, tanto del Castrillón como a los usuarios y usuarias de las instalaciones deportivas, que, por cierto, para dejar de alimentar un cierto mantra que a lo mejor algunos de sus compañeros están intentando irradiar por las redes sociales, no es que falten horas o se repartan mal las horas en las cuestiones deportivas, es que faltan instalaciones y, hombre, desde luego no se hacen en 100 días. Algunas intentaremos proyectar en menos tiempo, pero por nuestra parte decir que el asunto está licitado ya, que se anuncia precisamente para sacar a concurso y en 12 meses que se ejecute, y a partir de ahí los vecinos del Castrillón, los vecinos de la ciudad y los practicantes de las actividades deportivas, pues me imagino que estarán bastante más satisfechos ahora, en estos 12 meses, cuando esa instalación se ponga en marcha. Lo demás podemos hablar aquí del sexo de los ángeles, pero yo voy a ceñirme al asunto que nos preocupa, que no es más que instalar y proyectar que pueda haber más infraestructuras, incluso las que venían proyectadas y llevaban un recorrido cierto de parálisis, para que se pongan en marcha cuanto antes. Muchas gracias. Muchas gracias. Última pregunta do Partido Popular, señor Deus. Gracias, señora alcaldesa. Que actuacións ten previstas o Goberno municipal para mellorar a seguridade viaria na cidade? Sí, señor Deus, pois, sin ir máis lonxe, aparte de algunhas cuestións que lle comentarei logo, poñer en marcha inmediatamente unha campaña de control específico e intensivo do estacionamento irregular nesta cidade, que é altamente grave. Decenas de colexios da cidade reciben cada mañá miles de nenos. Se nos fixamos nos minutos anteriores á entrada e a salida deses colexios, comprobaremos que, ademais dun problema cos atascos que siguen sen resolverse, na Coruña hai outro problema máis serio de mobilidade. Un que ese goberno ou ben ignora ou ben non está interesado en resolver porque as súas prioridades son outras. Eu pregúntome, que asunto pode ser máis prioritario que a seguridade dos nosos nenos e nenas? Porque esa seguridade non é total e absoluta, como tería que ser. Na contorna de varios destes centros, os coches deixan inutilizadas as beirarrúas, aparcando nelas e expoñendo aos alumnos para circular pola estrada. Este é un dos moitos problemas que pais e nais, e mesmo a Federación de Asociacións de Pais e Nais de Alumnos, están a transmitir un ano máis a preocupación pola inseguridade viaria que se vive nas entradas e salidas dos centros. Preocúpanos a despreocupación deste goberno porque actualmente só 14 centros escolares contan con dispositivos especiais de tráfico. E que pasa co resto? Están a realizarse estudos para coñecer en cales é máis necesario? A que estamos a esperar para implantar máis dispositivos especiais de policía ali onde sexa necesario? Ou sea, que os nenos que estudian nos centros da contorna da Zapateira, Mato Grande e na área de Catro Camiños non merecen a atención dun goberno municipal que se preocupe por a súa seguridade? Pedimos a este goberno altitude de miras e que non escatime medios, que non escatime na seguridade dos nosos menores. Temos que garantizar a seguridade de todos os colegios neses horarios de entrada e salida dos mesmos. Porque, ademais, todos sabemos que se trata de momentos puntuais nesas entradas e saídas que tería unha fácil cobertura.
E xa que falamos de mobilidade, un asunto que a señora Rei converteu en bandeira da súa campaña e que entón lle preocupaba moito, aproveito a ocasión para preguntar que se está facendo para controlar aos vehículos que teñen que ir polo carril bici pero que se están a saltar a normativa. Lembro que a principios deste mes 2 persoas de avanzada idade foron atropeladas por un ciclista de 15 anos no paseo marítimo, á altura do Millennium. O ciclista circulaba a unha velocidade bastante elevada fora do carril bici, segundo publicou a prensa. E logo está outro tema importante que está aí na actualidade, o patinete eléctrico, un medio de transporte que ten invadidas as beirarrúas e que chegou para quedar. Por iso non podemos esperar para regular. Xa se produciu un accidente. O pasado xulio, un usuario do patinete atropelou a unha muller de 62 anos que saía do portal da súa casa, na rúa naturalista Vito Soane. A señora sufriu feridas leves. Non esperemos a que se produzca un incidente aínda máis grave. Temos que actuar antes de que teñamos que lamentar algún accidente que poida ser irreversible. Por tanto, é importante que esa ordenanza que regule o uso do patinete e das bicis e que non se produzcan máis atropellos de peóns por culpa da circulación de eses vehículos. Por iso, pedimos a este Goberno que axilice a elaboración dunha nova ordenanza de circulación. Lembremos que a actual é do ano 2003. Convirán comigo en que a mobilidade evolucionou moito desde entón hasta hoxe. Temos a obriga de regular a convivencia dos peóns coas bicicletas, patinetes eléctricos e outros vehículos de mobilidade persoal. E temos que facelo canto antes. Espero que, por tanto, que se cumpla un dos anuncios deste Goberno, ter aprobada a normativa antes de que remate o ano. Estaremos atentos e vixiantes para que así sexa. Moitas gracias. Sí, darelle contestación, señor Deus, tanto a pregunta como a especie de moción que aproveitou para presentar, que xa trataríamos en outra ocasión, non? Pero o estacionamento indebido e irregular de forma casi masiva en determinadas zonas da cidade en doble fila, ocupando paradas de transporte urbano, zonas de carga e descarga, de reservas de persoas con diversidade funcional, en lugares prohibidos, zonas peatonais, lugares onde se disminúa a visibilidade e casi un leitmotiv de moitas dos ámbitos de circulación da nosa cidade e, por ende, evidentemente, de determinados ou de moitos dos centros educativos que nos teñen que preocupar, porque é certo que é un punto sensible en determinadas horas dos días nos que temos que mellorar progresivamente, pero as medidas que se están a tomar tamén teñen que incidir neses ámbitos. Xa digo, tanto a loita contra a chamada doble fila como as diferentes medidas de calmado de tráfico con pasos de peatón sobrelevados, establecemento de zonas 30, incluso novos ámbitos de peatonalización ou semi-peatonalización, teñen que contribuir a unha mellora progresiva da nosa seguridade vial. Estamos tratando de mellorar, por suposto, para os orzamentos de 2020 as capacidades de traballo en señalización horizontal e vertical, en mantemento de semáforos, en medidas que inciden sobre todo na seguridade vial dos peatóns. Con novas cámaras, que, por certo, aquí deberíamos preguntarnos por que determinados proxectos de Smart City daquela establecidos pois non estaban, nin estaban hasta ahora operativos. Pero señores do Partido Popular, que nos pregunten sobre seguridade vial cando precisamente neses proxectos non se implicaron a fondo, ou cando levantaron un carril bus, porque eu creo que iso foi emblemático, ou cando colapsaron a plaza de Ourense con medidas de túnel que non teñen alternativas e que temos que tratar de resolver, é algo paradóxico en relación con esta pregunta. Pero estou convencido de que se a súa pregunta se centra na seguridade vial de entrada e saída dos centros educativos, é unha preocupación que temos todos e na que temos que tratar de mellorar. Mais nada, gracias. Moitas grazas. Rematan as preguntas orais. As preguntas escritas serán respostadas antes do próximo pleno. Pasamos xa ao último punto, que son os rogos. Constan rogos presentados polo Grupo Mixto Ciudadanos e polo Grupo do Partido Popular. Se lle parece, señora Martínez, facelos todos seguidos os dous rogos. Grazas. Pois el primeiro que el Ayuntamiento de A Coruña proceda a la máxima urgencia a dotar al Servicio Municipal de Deportes de las herramientas adecuadas de sistemas informáticos de tecnologías básicas para que los ciudadanos no tengan que sufrir las colas como las vividas la pasada semana y puedan realizar telemáticamente las inscripciones. Y el
otro, que el Ayuntamiento de A Coruña proceda con la máxima celeridad a la puesta en funcionamiento de los terminales que prestan el servicio de la tarjeta Millennium para que los usuarios puedan disponer de los 3 puntos disponibles para obtener la misma, dadas las distancias existentes entre unos y otros, además de la saturación que conlleva la carencia de uno de ellos. Me refiero en concreto a la terminal que hay aquí en el registro de María Pita, que lleva sin funcionar desde el mes de enero. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Partido Popular. Buenas tardes a todos. El ruego que hace el Partido Popular que o Goberno Municipal leve a cabo o antes posible a reparación dos marcadores electrónicos do Palacio de Deportes de Riazor e da Polideportiva do Barrio das Flores, xa que, ademais de que non se poidan utilizar correctamente para as distintas modalidades deportivas nos seus encontros oficiais, as entidades lle supón unha sanción económica sobrevida por non cumprir co regulamento das federacións respectivas. O seguinte rugo é dado a necesidade de mellorar as instalaciones deportivas da cidade, nas que se inclúen as pistas de chave, e a de situación que se encontra de Birloque, tal e como nos trasladaron os seus usuarios, rogamos ao Goberno Municipal leva a cabo as accións necesarias para a mellora da instalación deportiva da chave situada no Birloque, utilizada actualmente pola Agrupación Deportiva Peña de Chave San Cristóbal, con 2 equipos federados na Federación Galega. E o último rogo é, dado o estado de utilización masivo e constante das distintas instalacións deportivas, o mantemento e limpeza das mismas debería ser proporcional ao seu uso das mesmas. E, polo tanto, rogamos ao Goberno Municipal que leve a cabo o antes posible a modificación das tarefas a realizar no contrato de limpeza das instalacións deportivas municipais en proporción das horas de uso, xa que existen numerosas reclamacións e queixas sobre o estado en que se atopan pistas, vestiarios e servizos nas últimas horas de uso destas mesmas. Polo tanto, é necesario unha modificación das accións de limpeza das mesmas instalacións. Moitas gracias, señora alcaldesa. Moi ben, pois moitas grazas a todos e a todas. Damos por rematado este pleno. Agradecerlles unha vez máis a súa colaboración e boa disposición nun pleno que terá momentos memorables para a memoria colectiva desta corporación. Boa tarde.